boas tardes, que tal? Son as 4:08. Aquí comeza a tarde. E levamos toda a semana anunciando que esta vai ser unha tarde moi especial. Nuns minutos van saber, en primeiro lugar, por qué. Porque aquí en directo vai acontecer algo que eu creo que é inaudito nunha radio. Vai ser a Radio Galega a primeira en contarlles algo así en directo. Voume situar no mapa, estamos en Salvaterra de Miño, e hoxe traenos aquí un aniversario. Cúmprense 20 anos de algo moi importante para a poboación desta zona. Xa non vou dicir só de Salvaterra, senón de toda a comarca, de todo o condado, pero tamén da zona de Portugal que comunica con esta comarca. Hai 20 anos inaugurábase a ponte internacional que une Salvaterra con Monsao. E xusto ese mesmo día, que era un 29 de marzo de 1995, no mesmo lugar onde estou eu agora mesmo, na Casa da Cultura de Salvaterra de Miño, emitíase por primeira vez un programa radiofónico de Ponte nas Ondas. Eu creo que para a maioría da xente, sobre todo a xente que está aquí, que está en Salvaterra, que está nos lugares de arredor, non é necesario explicar o que é Ponte nas Ondas. Pero pros ointes que non saben exactamente de que estamos a falar, bueno, hoxe ao longo da tarde creo que lles vai quedar claro, pero podolles facer un adianto. Ponte nas Ondas é unha experiencia que comezou nos institutos da zona, no Instituto de Salvaterra naquel ano 1995, e que coincidindo, como digo, coa inauguración desa ponte internacional que unía Salvaterra e Monsao, decidiu que os rapaces de ambas marxes do Miño puderan compartir experiencias e facelo a través das ondas da radio. Pois ben, como ese aniversario durante todos estes 20 anos, sobra dicir que claro, tamén estiveron compartindo esa experiencia. Estamos falando da primeira vez que o fixeron neste mesmo lugar, na Casa da Cultura de Salvaterra, pero durante estes 20 anos, como digo, pasaron moitas cousas, houbo discos, houbo libros, houbo unha candidatura para Patrimonio Inmaterial da UNESCO, foi no ano 2005, pero en fin, de todo iso, de toda esa historia teremos tempo de falar ao longo desta tarde, ata 7. E agora vou ao tema que lles contaba eu, que é unha experiencia que estamos aquí preparando rapidamente. Estarán botando de menos o meu compañeiro Ricardo Alonso, seguro, non? Onde está Ricardo? Pois voulles describir a situación. Eu estou aquí soa, no lugar onde imos facer o programa, dentro da Casa da Cultura, pero no exterior, unha porta máis abaixo, está Ricardo ao lado dunha placa que neste momento se vai inaugurar, que se vai descubrir conmemorando todo isto que lles acabo de explicar. Ricardo, boas tardes. Que tal? Boas tardes. Unha placa de rayos X, me hace falta a min agora. Pobriño, como está, Ou unha placa de paracetamol, en todo caso, é o que me hace falta. Santi Veloso, a ver, onde está? Santi. Ven pa aquí, veña, vai para ali, Santi Veloso. A verdade que hai moita xente para descubrir unha placa. Como pasan os anos? 20, 20 anos somos moi novos aínda. Aínda somos novos. E hai xente que hai estudiantes por aí que che preguntei antes que estiveron daquela no primeiro programa, no primeiro proxecto, non? Sí, hai aquí alumnos que abriron Ponte nas Ondas o 29 de marzo do 95 aquí desde a Casa da Cultura, e que hoxe felizmente nos acompañan para descubrir esa placa que vai a quedar aí fora un pouco en recordo, non, de aquel ano. Pero hai un ambientazo aquí, pero miren, a pregunta... A ver, que den un aplauso, dilles, Ricardo, para que se note a cantidade de xente que hai aí a espera de descubrir a placa. Un aplauso a todos. Hai ambiente, Hai ambiente. Hai ambiente, a verdade que sí. Toda xente da Bisbarra está aquí para descubrir unha placa que pon que... Ah, bueno, iso agora cando descubrimos, verás. No, pero que nos adianten algo. A placa pódese ler así por debaixo. Sí, que corre aire un pouco, sí. E di algo así como que hai... A ver, espera. Non lle chego. Hai 20 anos, nesta Casa da Cultura, inaugurábase outra ponte de palabras e de amistade. Que bonito. Eso está moi ben, está moi ben. Bueno, vexo ali a dous compañeros que son os que máis están así no retrouxo, nos que están máis lonxe, que non queren falar, non? Aínda que depois teñen que subir a falar arriba da radio, non? Son máis veteranos aqueles que están ali, que son os dos primeiros que estiveron ali no primeiro ano, non? Efectivamente, aquí hai alumnos que tiñan 12 anos. Que se están facendo avión, que hoxe teñen 30 e algo, esas son homes con barba, nada, como podes ver. Non queren falar. Vai ti, ven aquí. Aí ven Óscar, creo que o... Non me teñas a intemperio, que estou moi malo. Veña. Que tal, como te chamas? Moi ben, Óscar. Hola, Óscar. 20 anos,
como di aquí Santi, non é nada. Non son nada, pasaron demasiado rápido. Pero os sentimentos depois de toda esta historia, depois de tanto tempo, cales son? Pois rememorar todo isto, verdade que non sei, é agradecido, está interesante. Está máis interesante, está nerviosos, e todo. Sí, hasta iso. Están nerviosos porque eles van ser os encargados de descubrir a placa, Claro. ¿no? Entón, Ricardo, imos facer isto que é inédito na radio, que descubran a placa e ti o retransmites. Eu retransmito como descubren a placa. O sea, como lle dan a bandeira para atrás, non? Sí. Vale, vou intentar facelo. Pois veña, empeza a cerimonia. Pero espera que non teño cable. Non teño cable, non bueno, podo ir. Pero ti dende onde poidas ver. Bueno, xa vou ver, veña. Claro, pero ves, case vexo eu a través da fiestra, case vexo... Podedes comenzar coa ceremonia. A ver, comeza a ceremonia, lembramos, escoitase ese son de fondo. Vamos, están dicindo, a descubrir a placa. Que están facendo agora, Ricardo? Pois estánse xuntando todos para facer a foto debaixo da bandeira. Primeiro hai foto. Bandeira de Galicia, lógicamente. Que é a que está tapando a placa. Xa non teño cable, se tiro máis, No, pero non tires máis, desde aí bueno, podes dicilo. están todos, están os que son os máis noviños, os máis pequenos, os máis pequerrechos que tamén están involucrados neste proxecto, están os máis maiores, entre comiñas, non, os que estiveron na primeira edición, está Santi como mestre de ceremonias, e despois é unha morea de fotógrafos, primeiro profesionais e despois destos de smartphone, que son moitos, pois eso, preparados para que lle den. Santi non sei que está dicindo, está dando un discurso. A placa. Aí está. Xa está descoberta. Non sei o que pon porque dende aquí non leo. Claro, porque non te íbamos colocar xusto diante da placa, home. Bueno, pero que estarías no medio, non te van descubrir a ti, van descubrir a placa. Pero unha placa que, bueno, de metacrilato, non? Sí, de metacrilato, efectivamente, e con 4 tornillos. Moi bonita, de que cor? De unha cor así, eu diría unha cor pastel, que agora está de moda. Está moi de moda, cor pastel. Cuidado co cable, moi ben, moitas gracias. Moi ben. Bueno, xa está descoberta a placa, non? Sí, está descoberta. Pois que se disolvan o grupo, porque tanto ti como Santi Veloso tedes que vir aquí. Aquí non hai nada que ver, poden marchar para casa, non hai nada que ver, disolverse. Bueno, pobre Ricardo, vente tienda que non se disolvan eles, venti non esteas máis tempo intemperie, porque os nosos ointes xa saben que onte Ricardo tiña un catarrazo terrible e hoxe continúa, e o pobre, aínda por riba, tócalle empezar fora o programa. Aínda así, temos que dicir que hoxe un día afortunado en canto a temperatura. Aquí en Salvaterra está nubrado, pero marca este termómetro 17 graus, aquí dentro da Casa da Cultura. Pero, bueno, fora non creo que faga moito menos. Bueno, pois, son as 4:15 da tarde, empeza un programa especial sobre Ponte nas Ondas, e queremos comezalo, despois de inaugurar a placa, cun tema musical. A Galiza Mailomiño, de Aquenlla, foi a primeira canción que soou para abrir Ponte nas Ondas o 29 de marzo de 1995. Na Radio Galega, a tarde. Vendo xa sinta un pertiño, a Galiza e Mailomiño son como dois namorados que o río traz separado. Así desde o nascimento deixaros pois namorar, xa que os pais para casar lles non dan consentimento. A primeira canción que soaba para abrir Ponte nas Ondas un 29 de marzo do ano 1995. Ricardo xa está aquí o meu carón. Non sei o que estaba facendo nese momento no 1995. Non che pregunto. E todo o mundo que estaba na inauguración da placa xa veu aquí o interior da Casa da Cultura. Benvidos todos e todas. Imos pasar unha tarde fantástica. Ademais vexo compañeiros nosos aí como José Font,
Encantada de verte outra vez, de Radio Tui. Bueno, que ben oímos pasar, Santi Veloso. Promete a tarde, Moito, promete moito. Véxote emocionado, Santi. Home, a verdade é que é un placer volver a reencontrarse aquí, ver tamén que xa temos seguidores na primeira fila, todos esos neniños que xa están esperando poder algún día estar aquí, que van a estar moi pronto, e é unha satisfacción 20 anos despois estar aquí na Casa da Cultura de Salvaterra conmemorando un pouco esta ponte que se inauguraba, como poñía na placa, de unha ponte de palabras e de amistade, non? Esta Casa de Cultura estaba exactamente igual que está agora. Se non se me entende, pode decir repite. Porque ten a voz aquí un pouco cascada. Non hai problema. A verdade é que a Casa da Cultura estaba exactamente igual. Nós estábamos facendo Ponte nas Ondas nun recuncho, nunha oficina pequeniña que estaba aí arriba, porque como era a primeira edición, e nós se lle chamábamos aquilo un experimento, xornada experimental de radio interescolar, non éramos tan pretenciosos para encher un auditorio como este, facíamolo discretamente aí arriba, con unha antena por unha ventana atada a un pau para chegar ali a Monzón ao outro lado, para que a emisora Ecos da Raya pois sacase o sinal para fora. Claro, porque, bueno, falamos dunha experiencia compartida, como eu expliquei antes, entre Salvaterra e Monsao, non? Pero vou vos dicir unha cousa, porque xa ano pasado que estivemos nestas datas con Ponte nas Ondas, celebrando o 19 aniversario, naquel caso, había unha posibilidade moi chula que era a de vernos en directo a través de internet, mentres facíamos o programa. E hoxe tamén temos esa posibilidade. Alguén me pode dicir en que páxina, en que enderezo web se nos pode ver? Pois nada, Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas, como é a web? Ponte nas Ondas ORG, non? Efectivamente. Mira, moi ben, Ricardo, Ponte nas Ondas ORG, e aí xa nos poden non só escoitar, senón ver. Ver directamente. En streaming estamos. En streaming. Hai que puxen Ponte nas Ondas. Sácame o meu bo perfil, este non, este. Ponte ti, empeza a pulsar. El perfil dos vos. En pontenasondas.org podedes vernos, xa que estamos de lembranzas, escoitábamos a primeira canción que soaba naquel Ponte das Ondas de hai 20 anos. Que che parece, Santi, se tamén escoitamos como empezaba o programa? Escoitaremos a voz de Óscar, que era un dos que inauguraba. Escoitaremos a voz de Esther e de Víctor, que ven de camiño para aquí, pero eles foron os dous locutores que abrían Ponte nas Ondas no ano 95. Esther está aquí, que chegou creo que desde Valencia, para estar con nos hoxe. Carai. Bueno, pois, imos escoitar ese documento de hai 20 anos. Bon día, Monsao. Bos días, Condado. Desde a Casa de Cultura de Salvaterra no 90.6 do voso dial. Neste fermoso día 29 de marzo iniciamos a construción da nosa Ponte nas Ondas, ponte radiofónica que desde estes momentos ata as 11 da noite vai convidarvos a ligar unha banda co outra do noso Pai Miño. Preparados e listos para este maravilloso encontro, os nosos equipos técnicos e locutores escolares abren de par en par esta frecuencia para chegala aos equipos que en Ecos da Raya van facer posible esta ponte emisión para todas as xentes de Monsao e Condado. Ola, Ecos da Raya. Ola, colegas do estudio. Olá, amigas e amigos da Galiza. Aqui em Monção estão também preparados as nossas equipas técnicas e os locutores para articular os programas elaborados nos centros de ensino. A ligação que todos procuramos neste dia em que a ponte de asfalto é, felizmente, uma realidade material que vai permitir aproximarmos-nos muito mais, se assim o quisermos. Como nós, os jovens somos mais desenvoltos que os adultos. Com esta experiência iniciamos, para já, a nossa firme vontade de aproximação e comunicación. Pero esto, un documento estupendo, ten un estilo de 50 primordiais, por exemplo, sí. daquela xa con moi vendible, unha cousa así moi directa. Ocultando moi ben, dándolle énfasis. Está aquí Esther Ojea. Hola, Esther. Que tal? Que eras a voz que escoitábamos aí. Non me recoñezo, pero... mira, estás te poñendo colorada, Esther. Non, está morena. Sí. Pero ti supoño que tes esta grabación. Escuitei na fai pouco porque me dixo Mariluz que estaba en internet, pero vamos que... Como recordas aquel día, Esther?
Pois a verdade que non me recordo moito, pero... non sei, non me recordo moito, pero con emoción, porque claro, pasaron 20 anos xa, e a día de hoxe sigo... Non traballo en periodismo, pero sigo falando na radio cada día, porque traballo nun centro de control de salvamento marítimo, emito o parte meteorolóxico todos os días, e ao final a radio forma parte do meu día a día tamén. Tache de decir que tes unha voz moi radiofónica, moi bonita. O sea, emites parte meteorolóxico? Emito son o Pemán do mar. Sí, e iso como sería, por exemplo? O parte de hoxe cal foi? O parte de hoxe non sei porque estou de vacacións. Vale, o parte de onde? Pois marexada, forte marexada, visibilidade... Corto, cambio... Mira, estáme enseñando Santi que conservas o guión daquel día. Conservo o guión de fai 20 anos, sí. E claro, aquí está, claro, o que tiñan que dicir escrito a máquina. Escrito a máquina, porque daquela non había ordenador. Escrito taca, taca, taca. Pero máquina eléctrica, que era das modernas naquele momento. Como sabes que era máquina eléctrica? Porque sí, porque a tipografía de máquina eléctrica. Sí, de máquina. E tabulaba ben, sí, sen barra espaciadora. Todas. Con as anotacións, quen anotaba todo isto, as correccións? Seguro que ti, Santi. Sobre a marcha, teléfonos escritos a bolígrafo, reescritos por riba... Os participantes... Incluso algún programa de radio que facíamos nos recreos tamén está aí. Conservas todo con moito cariño, non? Que ben. Bueno, Esther, logo falaremos, porque hai máis alumnos, exalumnos, máis xente que participou en Ponte nas Ondas, pero gustábanos facer ese contraste da voz de antes coa de agora, non? Moitas grazas, porque, falando de contrastes, temos un documento inédito que, home, aquí se fósemos así máis de tentar enganchar o público, poríamolo ao final de todo, non? Pero ímolo poñer xa ao principio. Igual logo repetimos. Esta semana estivemos anunciando que tiñamos o documento dunha entrevista que lle fixeron a Rocío Pereira no ano 1995. É Santi. E se facer arqueoloxía. Claro, porque igual que Esther, que agora pois o seu traballo ten que ver coa radio, a nosa compañeira Rocío Pereira foi unha desas alumnas dese primeiro Ponte nas Ondas. Ademais, hoxe están aquí os pais de Rocío. Maribel, non sei como se chama o pai. Como se chama o pai de Rocío? Pai de Rocío. Pai de Rocío, que igualiño a ela. Sí. Como se chama? Son iguais. Vicente e Maribel. É igual, Igual. Rocío hoxe non pode estar aquí, bueno, igual chega un poquinho máis tarde, porque estamos na súa localidade, ela era unha desas alumnas, e houve bueno, aparte de participar nos programas de radio, obviamente, e seguramente ten moito que ver esta experiencia na súa vocación, logo, non? E no seu traballo agora de adulta, fixo como unha especie de curtametraxe coa que representastes a unión de Galicia con Portugal, non? Chamábase Os amores que o miño separa, esa curta. Contanos un pouquiño de que ia, Santi. Pois foi xusto o ano anterior a iniciar Ponte nas Ondas. Eu traballaba nun colexio de Leirado en Salvaterra, a parroquia de Rocío, e fixemos un vídeo que está basado nun poema de Joao Verde e de Amador Saavedra, por certo, a quen se lle van dedicar a Ponte o próximo domingo. E ese poema que fala de os amores entre a Galiza máis Portugal, porque, digamos que Rocío facía dunha rapaza namorada dun rapaz do outro lado do miño, non? Para entendernos, Rocío era a princesa galega e o príncipe portugués casaban nunha cerimonia na Praza do Castelo aí, nun mercado medieval que significaban as dúas escolas, e naquel vídeo, digamos, de alguna forma iniciábamos o diálogo entre as escolas de Galicia e de Portugal, non? Bueno, pois ese vídeo, claro, na radio non ten moito sentido poñelo porque non o podedes ver, na web de Ponte nas Ondas podese ver, ademais diálogo hai, no, pero é máis pequeniño, pero o documento que atopamos é que nun dos programas de Ponte nas Ondas faiselle unha entrevista a Rocío precisamente polo seu papel nese vídeo, non? Queredes escoitar a voz de Rocío hai 20 anos cando lle facían esa entrevista? Bueno, pois escoitade. Para finalizar a nosa participación neste programa, farémolo cunha entrevista á protagonista do vídeo de Escola a Escola, Os amores que o miño separa, e a dous participantes na mesma. Rocío, que sentiches cando che dixeron que ibas a ser a protagonista da película? Sentínme moi ben, alegría e, non sei, moitos nervios sobre todo. Cal foi o momento máis emotivo? Creo que o momento máis emotivo foi cando nos encontrábamos cos portugueses
as relacións que tiñamos con eles. Recordas algunha anécdota graciosa? Pois creo que a máis significativa foi cando soltei unha pomba e a pomba supóñase que tiña que ir hacia adiante e viña hacia atrás, eu confundíme bastante e tivemos que repetir bastante. Que che pareceu a actuación do teu compañeiro? Fixo ben como os demais, pero vamos, eu creo que iso non é cousa miña. Sigues en contacto co teu compañeiro, con Patico? A verdade, non lle escribín todavía. El a min sí que me escribiu, pero vamos, a última vez que o vin foi en outubro. Gustouche a túa actuación ou cambiarías algo? O feito está e non se pode cambiar, pero eu creo que non a cambiaría. Repetirías a experiencia vivida? Por suposto que sí, gustoume moitísimo. Crees que podería pasar na realidade esta historia de amor? Podería pasar, pero creo que é moi triste, porque eu, vamos, casi choro facendo o papel e non me gustaría para nada. Gustaríache que che pasase na realidade? Non, por suposto que non. Como foi a actuación cos teus compañeiros portugueses? Home, non falei así moito con eles porque tiñamos que estar grabando, pero eu creo que en xeral foi boa. Que che pareceu o mundo da televisión? Estaba moi ben, vamos, vin por primeira vez un plató e gustoume moito, moi axilizado, sobre todo. Saliu mellor ou peor do que esperabas? Moito mellor, non me imaginaba nin a metade. Que sería o que non repetirías? Algúnha escena en concreto? Nada, todo estuvo ben. Bueno, aquí os compañeiros din coñéceselle a voz tal cual. Levalo daquele un programa dunha hora era un sufrimento, porque taca, respostas zas, concisas. Claro, tiñano todo guionizado, e directas, e a verdade que moi ben, pero eso de lanzar unha pomba, ¡yaha! E que a pomba en vez de ir para lá, vaya para ti. Claro, malo, que tivo que ser, tivo que ter moitas anécdotas ese vídeo. Moitísimas, porque era como unha superproducción de dúas escolas de Galicia e Portugal, pero claro, grabado con 600 figurantes así nunha praza de mercado medieval, pero teño que decir que a verdade é que o vídeo abriu así un camiño, porque foi un vídeo que tivo moitos premios no seu momento, con un vídeo didáctico, e que visto agora, bueno, pois aínda deixa así un bo pouso, non? É dicir, porque os poemas de Joao Verde e Amador Saavedra son fermosos, e a música tamén do vídeo era da Kenya, sobre eses dous poemas, e bueno, nacía unha estrela non para a televisión, sino para a radio. A lenda que hai sobre a ponte, a nova ponte, ten que ver, non? Con esta... Sí, o poema de Joao Verde... Podemos escoitar ese poema que o temos aquí, porque ten que ver coa historia que se narraba no vídeo. Vamos a escoitalo. Com a ponte sobre o rio, está um sonho realizado. Ficarão para sempre unidos os célebres namorados. Foi com muito sofrimento que souberam esperar, mas a ponte sobre o rio é o anel que os vai casar. Agora viverão felizes, eternamente bem juntinhos. Já ninguém mais os separa, nem o lindo rio Minho. Esta tarde é un gusto porque iremos recuperando algúns dos documentos de Ponte nas Ondas, e quero dicir algúns, non? Porque hai moitísimos, a verdade é que tamén fixestes un traballo de arquivo estupendo, non nos dará tempo a todos porque pasarán por aquí moitos convidados, e tamén hai que dicir que o son, en algúns casos, é máis precario que noutros, non? Entón, bueno, na web de Ponte nas Ondas podedes descargar os que queirades, escoitalos, aí podedes mirar con máis calma, non? Están todos. Bueno, hoxe, Santi, bueno, seguiremos falando ao longo de toda a tarde porque ti vas a estar por aquí, pero van pasar tamén por esta mesa profesores e profesoras que foron participando no Ponte nas Ondas durante todos estes anos, implicando os seus alumnos, os dous lados do Miño. Para irnos agora ao outro lado, imos comezar saudando a Filomena Correia. Hola, Filomena. Hola, vida. Moi boas tardes. Olá. Filomena é profesora en Camiña, non? Sim, professora em Caminha. A família Ponte nas Ondas foi se estendendo, chegou a Caminha. Foi importante para os alunos, para os professores, foi um recordar do nosso património imaterial, mas havia algo que fazia falta, que era
partilhar com os nossos amigos da Galiza. E então, Caminha, todos os programas que fez, foi sempre com os alunos do Instituto A Sangrinha. Da Guarda. Da Guarda. Houve convívio, houve amizade, portanto, o Rio Minho não foi barreira, o Rio Minho uniu, o Rio Minho uniu, e até hoje continuamos a partilhar. E iso que Camiña Guarda non ten ponte, pero une igual, non? É mesmo. Portanto, ainda hoje continuamos a partilhar projetos, a partilhar o nosso património imaterial com os nossos amigos da Galiza. E isso enriqueceu muito, principalmente olhando para os alunos, que são os mais jovens, são aqueles em que de facto queremos que eles não esqueçam o nosso património imaterial e, portanto, toda a riqueza é de facto para eles, não é? Embora com a nossa colaboração dos professores, mas principalmente, de facto, para eles, que nunca esquecem, de facto, a partilha, o convívio que sempre se tem realizado com ambas as partes. E cando empezou Camiña a participar em Ponte nas Ondas? Caminha não está desde o início, talvez, 20 anos, talvez 14, 15. Sí, non? Claro, porque isto foi Santi progresivo, empezou aquí, pero foronse unindo outros concellos, tanto de Galicia como de Portugal, pouquiño a pouco. Exatamente, portanto a familia foi crescendo. E sigue crecendo agora actualmente? Noutras partes do mundo. Noutras partes do mundo, non? Bueno, diso falaremos tamén, escoitaremos algún testemunho que temos sonoro ao longo da tarde. Hai 14, 15 anos empezou en Camiña, vostede xa estaba ali, Filomena. Já, desde o inicio. Desde o inicio, seguro que vostede pois tamén ten eses exalumnos que agora son xa xente de 20 e tantos, 30 anos. Alguns já não sei. Já não sabem onde está, pero que recordarán experiencias. Exatamente. Então, os programas da rádio, em conjunto, eram muito interessantes. Muito interessantes. E depois o almoço que se fazia. Aí convencente a ti no almoço. Pero non estabas malo, Ricardo. Estou malo, pero non significa. Pero hai que comer. As cousas non me saben, pero entenden. A troca de contactos entre alunos e alunas. Mira, dimo así, alumnos e alunas. Os amores que o niño. É dicir, que a lenda ou o conto fíxose realidade en algúns casos, pero acabando ben. Porque, polo que contaba aí Rocío, o conto que fixo ela non acababa ben, non? Acababa irregular. Bueno, Filomena, e hoxe en día continúa presente Ponte nas Ondas en Camiña? Continua, sim senhor. Continuamos a trabalhar. Claro que sí. Continuamos a trabalhar e só se algo acontecer que nos proíba de continuar, porque senão iríamos continuar e com os amigos da Guarda. Sempre. Bueno, pois, Filomena, moitísimas grazas. Imos coñecer máis profesores e profesoras de outros institutos, tanto de Galicia como de Portugal, pero para que vayan pasando por aquí, imos utilizar como transición, isto en homenaxe a Ponte nas Ondas, unha canción que se chama Alba, de Nalúa, que era a canción que servía de sinal para o cambio de estudio de radio naquelas edicións de Ponte nas Ondas. Ademais, pareceme moi boa idea porque ten unha percusión moi chula, non? Que como transición serve moi ben. É dicir, como unha especie de jingle, non? Pero longo, para que se acomoden ben. Entón, imos facer a mesma operación aquí. Poñemos a foto e así facemos intercambio de asentos. Parece vos? Tedes que pensar que cada cambio de estudio había que acomodar como a 20, 30, 40 rapaces no estudio. Entón, había que poñer unha cancionciña un poquinho longa, non? Bueno, aquí non imos tardar tanto, pero ademais vai ser un gusto escoitar Alba. Deitar o meu corpo na sombra das baias, a tarde caíndo no espello das augas e a lúa emerxendo de nácar e prata.
de alfaias como uma doncela que só esperava a lua emergindo de nácar e prata. Passei toda a noite naquela mirada esvaída, silente, coa luz clara e branca e a lua emerxendo de nácar e prata. Coa última estrela fiquei xa sen fala para ainda dicirlle versos e palabras aquela que fora de nácar e prata. Non, se ao final aquí eran 4 para acomodar, pero tardamos máis que os 20 rapaces, se nos descuidamos. Bueno, pois imos saudar a 3 profesores de diferentes institutos desta zona. Empezamos por Xerardo Feijó. Hola, Xerardo. Hola, boa tarde. Boas tardes, profesor no Instituto Infante Felipe de Salvaterra. No Colexio Público. Colexio Público, Sí, perdón, claro, eu as iniciais No CIP. CIP. E es, claro, Centro de Educación Infantil e Primaria. Moi ben, é que como eu era de XB, Sí, era... as novas siglas sonme moi difíciles. Aquí en Salvaterra, verdade? Sí, Salvaterra de Miño. Tamén está connosco Raúl Francés. Hola, Raúl. Hola. Moi boas tardes. Raúl si é dun instituto, do Instituto Pedras Rubias de Salceda. Exactamente, pero antes era do Colexio Altamira. E onde está o Altamira? No, en Salceda tamén. Tamén. Eu son mestre, estou no instituto E por vostede aquilo dá que nos pasaron, en eso, son eses claro. mestres que pasaban por esos institutos, pero... E da primeiro e segundo de eso, non? É culico é. Ve? Eso sí que o controlo Os que un estamos pouco. co casco azul entrando en Gaza todo o día. Primeiro e segundo da eso. E despois está connosco tamén Luz Gómez, profesora de outro colexio, o Carlos Casares, daqui de Salvaterra. Hola, Luz. Hola, boa tarde. Moi boas tardes. Aclarar que antes era Colexio Público de Alxén, ahora ten outro nome, Carlos Casares, e cando se fixa a primeira edición, pois nos chegamos aquí como Colexio de Alxén. Bueno, imos empezar por Xerardo, que supoño que digo por conversas anteriores, xa o ano pasado tivemos ocasión de falar, Xerardo, vostede é dos que estivo dende o principio, Ponte nas Ondas. Contenos un pouquiño como empezou todo. Bueno, pois fai 20 anos, efectivamente, supemos de que en este día 29 de marzo iba a ter lugar a apertura da ponte internacional que une Salvaterra con Monsao, e pensamos que non podían quedar as escolas alleas a este acontecemento que era tan importante para o desarrollo da vida destes povos. E entonces os profesores e profesoras de ambas as dúas marxes, que xa viñamos traballando naquela época na radio escolar nos nosos centros, decidimos facer algo e nos xuntamos en esta sala precisamente onde estamos hoxe. Tivemos a primeira xuntanza no mes de febreiro e naceu ali Ponte nas Ondas. E sigue vivo até hoxe. Porque hoxe en día tamén seguides facendo actividades. Moitas, sí, cada ano, conforme foi mudando a vida, foron mudando o xeito tamén das nosas actividades. Nos encontramos polo camiño con internet, que mudou absolutamente a nosa forma de facer radio. Moitísimo, claro. Claro, foi... non sei se decir outra cousa ou a mesma cousa moi mudada. Facilitou. Mellorada seguramente. Mellorada, moi mellorada, claro. porque isto nos permitiu ampliar o noso campo de acción. Antes estábamos circunscritos ao que é Salvaterra, ao que é Monsao. O que daba Antea, non? E despois fomos estendéndonos pola beira do Miño, chegamos a Camiña, como dixo moi ben antes a compañeira, por alá chegamos a Monte Alegre, a Raia Seca de Ourense, pero claro, con internet chegamos a Caracas, chegamos a Brasil, Argentina, Estados Unidos, a Reino Unido, a todas partes. Eso tamén implica unha produción máis esmerada, non? Moitísimo máis. Non quere dicir que a xente que este ao redor da Bisbarra mereza menos calidade, non. Pero cando dis, coño, que o que estou facendo vai soar e se pode expandir e me poden escoitar e se pode coñecer, pois como decía, outro lado do charco. Pois eso implica tamén moitísima máis responsabilidade, non? Da outra dimensión, o sea, seguíamos coidando
as nosas actividades igual que tiñamos feito hasta o momento, pero sendo conscientes de que a dimensión era moito máis ampla. Pero bueno, nós co que traballamos é cos nosos alumnos e alumnas, e entón a eles esta conciencia planetaria xa lle ven de serie, porque eles naceron no mundo da planetario, non? Se ven con chip. Xa, sí, eles xa, nós tuvamos que andar mudando de chip, pero eles xa o traen de serie. Entón, bueno, a eles tanto lles dá falar para Salvaterra que para falar para Brasil. Adiante. Bueno, pois seguimos falando con máis profesores, Xerardo. Antes falábamos con Raúl, el contábanos que pasou do colexio ao instituto, non? Non sei se iso influiu no Ponte nas Ondas, ou tanto no colexio como no instituto se facían actividades ali en Salcedo. Non, eu pasei o instituto aí relativamente pouco, non? Porque hubo aprobado general, non vayas pensar que pasei así por un aprobado general, entón pasei po instituto. E tanto no colexio como no instituto hai radio escolar, non? O sea, digamos que a experiencia da radio sigue viva nos dous sitios, non? Ademais, no Altamira, pois, logo falará, está Paco, e no instituto, pois, máis ou menos, Flori era alma mater de Onda Raya, que estaba ali no que é o Instituto Pedras Rubias, non? Entón, digamos que esta é unha experiencia que real, no sentido de que son cousas que si se fan, non se fan para un día, sino que están funcionando todo o ano, e un día nos xuntamos os distintos centros para facer unha emisión conxunta, non? Claro, para poñer en conxunto os proxectos, seguir en paralelo. Exactamente, o sea que non é unha cuestión de dicir, bueno, vamos aquí a hacer a inauguración e nos juntamos todos, nos ponemos as corbatas e ala, non? Non, estamos todo o ano traballando, os rapaces e as rapazas están en contacto directo coa radio e facendo os seus guións e facendo as seus... En estes 20 anos, Raúl, vostede nota a mesma ilusión ao principio que agora? Neste tempo que pasou? Bueno, sí, menos pelo, pero a ilusión a mesma. Pois vostede non se queixe, de pelo. Mira para atrás, muller. Entón, sí, hai ilusión. O que pasa é que cambiou a cousa. Eu recordo o primeiro ano como un ano onde foi toda unha sorpresa, non? Porque aquí había uns aparatos que traía unha persona imprescindible neste proxecto, que é Xaquín Méndez, non? Que non sei se aparecerá hoxe por aquí, estaba liado, non sei se poderá vir, pero Xaquín, digamos que era o artesano, non? Da radio, o sea, ele era o que podía fabricar aparatos que teóricamente iban a funcionar e que ao final funcionaba, o sea, que era o que nos sorprendía a todos, non? Entón, aquí o primeiro ano se traballou nunhas condicións, digamos, máxicas, non? Porque había uns aparatos que trouxera Xaquín, máis outras cousas que trouxeran de Budiño, xuntouse todo, na noite anterior fixemos unha proba de profesores xa falando cos portugueses, había conexión, e o sorprendente que con unha antena colocada nun deses radiadores e unha radio fabricada artesanalmente na casa, fomos capaces de conectar durante moitas horas un lado e outro do miño, non? E, bueno, iso foi sorprendente, e os rapaces e as rapazas estaban encantados. Eu vouche dicir o que me encargaba, porque eu non estaba ali cos micros, non estaba cos rapaces, eu me encargaba de andar ca cámara de vídeo con un grupiño de colegas, dos rapaces e rapazas, que temos esa grabación que hai do 95, pois sí, fixeron críos que participaron naquel momento en Ponte nas Ondas, e o que che podo dicir que tanto nós fixemos a última viaxe no transbordador, fomos alá a Portugal e nun pase que fixemos para cá, fixemos a última viaxe no transbordador e desde logo había unha ilusión tremenda, pero no último programa de Ponte nas Ondas que se fixou noto a mesma ilusión, o sea, os aparatos cambian, a dimensión, digamos, que cambia, pero eu penso que para o alumnado é facer radio. E o que dicía Xerardo, non? Eles dá igual. O sea, facer radio para Monsao que facer radio para Alaska, non? O sea, no caso de... Incluso para Tui. Incluso para Tui. O sea, de Tui xa falaremos. Iso xa é como Marte. Diso xa falaremos. Bueno, supoño que Luz, no colexio aquí en Salvaterra, pois podes contar unha experiencia similar, non? Sí, parecido ao que estaba contando Raúl, toda esa
esa andaina que fixemos desde que emitimos fai 20 anos aquí con unha antena colocada por Saquín e con aquela ilusión. Me comentaba ahora Víctor Martínez Juste, que está aí entre os alumnos que participaron, decía, carai, mira que nivel, e nos pelexándonos polo micro, Esther máis eu, si, a mí se mira no vídeo que están os dous para un lado, para outro, intentando falar no micro, pois sí. E hoxe en día, cando o colexio xa cambiou ata de nome, non? A ilusión por Ponte nas Ondas supoño que non cambiou. Non, a ilusión por Ponte nas Ondas non cambiou, participamos na última edición, o curso pasado, e, bueno, está Pilar ali, Fernández Casas ali, que a saludamos, que falará despois. Pois Pilar leva 20 anos tamén facendo radio, primeiro en Alxén e agora no Carlos Casares. E, bueno, pois o ano pasado fuimos encantadas de la vida, a Xuntofón, a Radio Tui, e coa mesma ilusión. Creo que cando chega Ponte nas Ondas nos entra o nervio e nos entra a emoción e ali vamos contentísimas. Pero xa se nota que a todos se vos dá, Xerardo, Raúl, Luz, que se vos dá moi ben a radio, eh? Bueno, notase a práctica. Notase a práctica. Bueno, como sabedes que a radio é así... Debería convalidar. Sí, seguro, debería convalidar. Sí. Claro, para o locutor. Polo que eu aprobei e me pasaron os... Igual foi por iso, pola experiencia radiofónica. Le dá moita competencia, a radio te dá moita competencia lingüística. Imos facer unha pausa para a publicidade, que xa van ser menos 10, mira ti que aínda non metimos ningunha cuña, eh? Isto non é moi profesional. Volvemos agora. A tarde, con Cristina García. Tarde. Na ponte que está nas ondas. 13º Ponte nas Ondas, na rede do Património. 24 horas de rádio. Passa a ponte. Disto hai xa 7 anos, porque era o 13 e agora estamos no 20. Son as 4:52 minutos. Bueno, hoxe estamos moi pendentes dunha noticia de actualidade, ainda que esteamos facendo a tarde dende Salvaterra de Miño, pois non somos alleos a actualidade. Sabíamos que hoxe tiña unha comparecencia de prensa David Cal, unha comparecencia de prensa na que acaba de confirmar que deixa o piragüismo por falta de motivación. Eu creo, é a miña opinión persoal, que foi moi discreto nesta decisión ou nesta rolda de prensa. Dixo que non estaba a gusto, non tiña ganas, non estaba motivado, esa é a causa de ter tomado esta decisión de retirarse. Dixo hoxe, pois hai uns minutos, nunha rolda de prensa celebrada no Concello de Cangas do Morrazo, en Pontevedra. Se fora posible ao longo desta tarde conectar con o noso compañeiro Xaime Escudeiro, que estaba ali nesa comparecencia de prensa, pois valoraríamos esta noticia con el, non? Unha comparecencia que se sabía que había, non sabíamos exactamente a mensaxe que ia a lanzar. Esta mañá escoitaba eu algún comentario nunha emisora de radio que comentaba no seu círculo persoal de amigos, de amizades, non? Que prefería deixalo aí no máis alto antes que fracasar, non? Cousa que me parece moi ben nun deportista de élite como é David Cal, que estamos falando do maior medallista olímpico que ten este país, non? Ten 5 metais, un ouro, 3 pratas e un bronce en mundiais e outros 5, unha prata e 4 bronces en europeos. Por eso. Bueno, hai xente que durante estes días dende o mércores, que creo que cando se empezou a falar da retirada de David Cal, fala de moitas razóns que hai por detrás, non? Pois dende a expulsión do seu manager, bueno, probablemente as saibamos, pero como dixo Ricardo, pois parece que foi discreto nesta rolda de prensa. De todos os xeitos, máis tarde se podemos lles ampliamos esta información. E seguimos tratando temas de Ponte nas Ondas. Continúan connosco outros 2 profesores dos que participaron. Antes estaba connosco Luz, profesora do CEIP Carlos Casares de Salvaterra, e tamén deste mesmo centro é Pilar González. Boas tardes, Pilar. Boa tarde. Está connosco tamén Paco González do Colexio Altamira de Salceda. Hola, que vostede é o marido de Luz. E non se sentou con ela? Fixeron ben? Foron exigencias de realización. E ademais están en colexios distintos. É unha broma, Paco. Tamén coincidimos. Tamén coinciden, claro, en Ponte nas Ondas. No, coincidimos nun colexio e agora coincidimos tamén na casa. Claro, na casa xa é bastante. Ás veces. Coinciden ás veces. Ten razón, sí, a veces Pilar. os colexios teñen bastante ocupados. Bueno, hoxe estamos aquí compartindo os recordos destes últimos 20 anos de Ponte nas Ondas. Empezamos cos profesores, logo estaremos cos alumnos. E claro, seguimos compartindo eses recordos, non? Antes escoitábamos a varios profesores. Vostede, Pilar, por exemplo, que momentos lembra así con máis ilusión destes últimos 20 anos? A primeira xornada foi
foi algo así espectacular e creo que se deron unha confluencia de cousas. Creo que, ainda que non este aquí, había dúas persoas que foron moi importantes para que nacera Ponte nas Ondas aquí en Salvaterra, no Condado, e non noutro sitio, que son, bueno, Paco, que está aquí ao meu lado, e Xaquín, que non está, pero que, bueno, máis que un mestre, era un técnico que solucionaba todos aqueles problemas. Entre Paco e Xaquín, pois, fixeron que na zona do Condado, nos colexios do Condado, se crearan radios escolares e que os mestres que estábamos nestas escolas aprendéramos a facer radio ao mesmo tempo cos nenos, porque non sabíamos nada. Eso, xunto coa capacidade de darlle a cabeza de Santi Veloso, pois a ponte entre Salvaterra e Monsao, pois creo que foi o detonante desa primeira emisión. Serviu un pouco, a ver, eu creo que todos os povos que son fronteirizos, hai sempre, aquí había eu non son de Salvaterra, traballo en Alxén, pero son das Neves, pero tamén nos separa o río, tamén fronteirizo. A visión de Portugal e dos portugueses sempre era un pouco pexorativa e, bueno, creo que a idea que se iniciou Ponte nas Ondas era romper esa referencia e darlle a coñecer todo o que tiñamos en común, inda que o río nos separara, non? Separar fronteiras. E había unha parte que era, a parte do programa de radio, unhas preguntas na que participaban tamén os alumnos. Hai aí algunha alumna que era que aprendeche ti para Ponte nas Ondas de Monsao, e que se ia cambiando según ian aparecendo novas pontes. E vostede, Paco, que lembra? Bueno, eu lembro moitas cousas, pero xa se dixeron aquí moitas delas. Eu quixera fixarme, sobre todo, xa non só en Ponte nas Ondas como unha experiencia radiofónica, sino como unha experiencia educativa e unha experiencia vital para o noso alumnado, non? Desde aquela primeira edición, quizás as primeiras recordamos co entusiasmo de estas actividades que se fan nas escolas entre xente con moita ilusión e poucos medios, e esa quizás foron as máis emocionantes, non? Pero as consecuencias que tivo foron, sobre todo, o que dicía Pilar, da visión de un lado e ao outro do río. Todos esos adolescentes que tiveron experiencias xa non só no que era as emisións de Ponte nas Ondas en sí, sino nos contactos que había posteriormente, porque casi moitos centros logo tivemos experiencias compartidas con centros do outro lado, facíamos xornadas de convivencia, fixemos máis de unha con diferentes centros, nos que os rapaces facían diferentes actividades, non só radio, sino que facían actuacións de todo tipo, musicais, teatrais, etc. Entón, iso abriulle a moitos dos nosos alumnos. Creo que Ponte nas Ondas serviulle como unha abertura mental, sociocultural hacia o outro lado. Supoño que do outro lado poden pensar o mesmo de nós. Entón, no meu colexio en Altamira, quedanos 10 segundiños, Paco. En Altamira foi moi importante esta experiencia e síguese, aínda que hoxe con outras características, os rapaces que participan na experiencia radiofónica, tanto na de diario como nesta, pois o viven moi intensamente. Bueno, despídome momentaneamente porque chegamos ás noticias das 5 e iso é sagrado, pero en 5 minutos continuamos neste programa especial dende Salvaterra de Miño con Ponte nas Ondas. Redes de historias, redes de pensamentos que como ondas rompen en redes de palabras. Redes na memoria en a rede a ponte que nos transporta a diferentes realidades. Cultura agraria, marítima e oficios tradicionais, mundo de festas e literatura oral. Patrimonio material galego portugués. Ponte nas ondas, voces novas. Ponte nas ondas, nuestra radio das vibracións positivas, non? Ponte escoita, acertame de textos, relatos, poemas, cancións, coa palabra ponte en pontenasondas, @pontenasondas.org. Estamos no rede do patrimonio está na... Son as 5 e 6 minutos, continuamos dende Salvaterra de Miño na Casa da Cultura. Estamos celebrando o 20 aniversario de Ponte nas Ondas.
acaban de pasar por aquí unha morea de profesores e profesoras de institutos de colexios da zona do Condado e tamén da zona do... Como se chama comarca? Fonte, Baixo Miño de Portugal, non? Bueno, do Alto Miño para eles, Baixo Miño para nós. Exactamente, sí, sí, é sempre o mesmo lío. José Font é o noso compañeiro e amigo da Radio Municipal de Tui. Exactamente. Que é un placer verte de novo. Igualmente, un placer estar con vos. Bueno, agora falaremos cos compañeiros da radio que significaron moito para Ponte nas Ondas nestes 20 anos de historia. Pero antes diso, temos que escoitar os propios alumnos, non? Aquí estiveron pasando os profesores e os alumnos, claro, fixémoslles así, os pobres Ricardo quedaron aí na grada, na bancada, non? Que dir de pobre? De pobres nada, non? Que dir de pobre? Estuvo aquí facendo... Isto é como... como era aquel programa? Estamos ali catando a noite, entendes? Que ben? No, era como aquel programa que había, Hablando se entiende la vasca. Ti estás aí no medio dos rapaces, non? Sí. Aí sentado. Non, ademais que síntome moi ben, non escoito nada, Non, pero nós a ti escoitamoste ben. Digo que síntome moi ben porque eu tamén empecé hai 20 anos. Estás igualiño ca eles. Estou igualiño, exactamente igual, temos o mesmo pelo, etcétera, etcétera. Bueno, non, en realidade é cousa moi importante que a xente que pasou antes polo estudio, e eu síntome, estamos aquí en Corrillo como se estivermos nunha taberna, non? Charlando e recordando, falta o que falta, non? Falta un pouco de churrasco, un pouco tal, pero bueno, en fin. Pero estamos, eu creo que na postura adecuada como para lembrar, e se estedes aquí porque tedes cosas interesantes. Son 5 rapaces, 2 deles escoitámonos antes, se non me lembro mal, Esther, sí, Esther e máis... Só falou Esther, non? Está de Víctor. Bueno, Víctor falou na inauguración da placa, claro. Claro, na presentación que foi a primeira, non foi a primeira. Falaches ti. Entón me engañaron antes. Entón viñeronme e me engañaron, viñeron aquí, non? Bueno, en todo caso, estes 5 rapaces que están aquí forman parte da historia. Pero estás dicindo rapaces, a xente que non nos ve pensará que teñen 15 anos. Bueno, pero que terán 20. 20 máis de 15. Terán 21. Unha cousa así. Pero en todo caso, pero vamos a ver, por que entras nese trapo? Non entro, non entro. Son xente nova, somos xente nova, non? Sí, somos. É un proxecto que ten 20 anos, é un proxecto moi novo, é un proxecto moi bonito, onde se involucran as novas xeracións e onde tamén é moi bonito ver que as xeracións, non quero dicir vellas, para que ninguén se ofenda, pero que están aquí, polo menos, lembrando, non? E lembrando, pois imagino que cada un terá as súas sensacións, non? E as súas vivencias, non? Con esta historia de Ponte nas Ondas. Por exemplo, Diego, voulle pasar o micrófono e que el nos conte cal foi a súa primeira experiencia, como foi e que o que recorda dela. Bueno, pois eu recordo de que se fixo aquí no mesmo lugar onde estamos agora, na Casa Cultura aquí en Salvaterra, e sobre todo me acordo pois dos intercambios que se facían. Eu son estudiei no Colexio Público Altamira, daquela era EGB, e acórdome de entrar en antena, que creo que me dera paso de feito Óscar, e falaba un pouco de onde estaba Sace de Caselas, porque o Colexio Altamira está no Concello de Sace de Caselas, e pois falaba da situación e onde estaba, e tamén pois sobre todo as lembranzas que teño é pois que o Colexio Altamira daquela pois era un colexio que facía bastantes intercambios, e me acordo pois de ir, por exemplo, o colexio que había en Pías, onde se fixera ali algún intercambio, e, bueno, son as lembranzas, sobre todo, en contacto con nosos veciños do outro lado do río Miño, en Portugal. Había presión daquela, cando facía estas cousas? Home, presión había bastantes nervos tamén. Nos ali no Colexio Altamira tíamos unha experiencia de radio, que sobre todo facíamos programas nos recreos, e, bueno, pois xa entrábamos en antena e había aquelas anécdotas das adicatorias, de que a xente nos pedía as cancións, tamén, bueno, falabas un pouco da cultura e de costumbres e de cousas así. Por exemplo, ti, Diego, daquela, cando comezaches, se ves que é unha pregunta moi indiscreta, non, dis, vaite por aí, non respondas, non? Pero ti daquela, cando comezaches, que idade tiñas? Pois eu naquela estaba en 8º de GB, tiña 14 anos, o meu tutor precisamente era Paco, era o meu mestre tamén, e tamén era o responsable xunto con Xaquín de radio,
e pois tiña 14 anos e agora teño 20 máis que teño 34, basicamente. Vai por ciencias. Vai por ciencias. Bueno, imos o que parece ser que era un pouco o director do Cotarro, porque todos falan del, de que este un pouco dirixía un pouco a historia, a ver como é a cousa, que xa falamos antes con el, que Óscar, que estivemos aí na inauguración da placa. Que che pareceu a placa, Óscar? Preciosa, preciosa, quedou moi ben. Que o que porque eu desde a miña posición non pude ler. Ainda non me deu tempo a lela, a verdade. Estaba de costas a ela. Pero puña algo así como do 20 aniversario de Ponte nas Ondas, non? Bueno, a túa experiencia, como nos contou? Pois a miña experiencia eu levaba un pouco a parte máis divertida. Tiñamos un programa concurso, que era un submarino, e un recuadro onde nos chamaban os alumnos dos distintos colexios, tanto de España como de Portugal, e dábanos unha indicación, un número e unha letra, e se adiviñaban tiñan premio. Repartíamos camisetas, libros, non me acordo ben, non lembro, pero discos, algo así, era a parte divertida. Todo o mundo nos chamaba. O sea, de cara a galería era o tipo guai. Que é o que pasa? Cando reparto os regalos no programa, quen son eu? O guai, non? Tal. Bueno, pero en todo caso, había máis xente involucrada. Con Esther falamos en un anaquiño, pero está aquí e non vou facer así o placaje este, o como se chama agora, a cobra, non? Simplemente Esther, que imagino que tamén terá lembranzas, como todos vos, pues, bonitas, emotivas, ou incluso algunha anécdota curiosa, non? Sí, bueno, como decía antes, tampouco teño moitos recordos, pero tuvo que ser unha cousa que me gustou moito porque sigo mantendo todo desde fai 20 anos. Pois tendo chuleta deberías lembrar algo máis. Nada, iso que foi unha experiencia boa e que me alegro de que siga agora tan presente. Por certo, a que vos dedicades agora, vos? Ti, por exemplo? Eu, pois, traballo nunha empresa auxiliar de automoción de mantenimento. Ti? Eu en venta en materia de construcción. Ti? Xa o dixeches antes. Sí, como coordinadora de salvamento marítimo. Moi ben, hai un vínculo aí co micrófono. Todos os días tens que coller o micrófono e tal. E bueno, imos falar con Raquel. Hola, Raquel. Hola. Ti que me contas? Pois eu contoche que eu era telefonista. Era produtora do programa. A miña anécdota é que pois eu estuve no día anterior para ver que todo funcionase ben. Ti estabas antes de que comenzara a historia. Bueno, que aquí está a entrevista realmente. Eu estaba antes de que comenzara, non? Pois sí, estivemos antes, no día anterior, para ver que todo funcionase ben e que todo estivese ben. E todo estaba ben, non? Sí, estaba todo moi ben. Estaba todo no sitio. E se fallaba algo, que pasaba? Non pasaba nada? Non pasaba nada porque era en directo, a ver. É como agora, se pasa algo tampouco pasa nada. Bueno, ao principio pasa un pouco, pero depois botamos unha risa, non é? Tal cual, sí, é verdad. Bueno, e nos queda aquí nesta preferencia que temos da balconada, temos a Víctor. Que tal, Víctor, como estás? Moi ben. A que te dedicas? Bueno, por certo, que non te preguntei a ti. Raquel, a que te dedicas agora? Son peixeira. Peixeira? Sí. A como témolo, que sei, merluza do pincho, hoxe? Hoxe estaba casi 9. E ademais teño que decir que vendo no país veciño. Sí? No país veciño, sí. Traballas en Portugal? Sí. Que ben, non? Pois aí tamén. Despois de 20 anos ainda teño relación con eles. Bueno, moi ben. E mantense. Bueno, Víctor, ti tamén, dende o principio, nesta iniciativa, non? De presentador con Esther, vendo o que vexo agora, a verdade é que cambiou o asunto, porque nos pelexábamos por un micro e agora cada un tedes o seu, dá gusto. Agora dá gusto. Pero que, escoito unha cousa, despois así a micro pechado contoche. Tiven que correr a abondo, para coller os micros, cuidado. Bueno, que a túa experiencia, aparte de comenzar, de presentar con Esther, que lembranzas desta historia, ou se che quedaron ganas de continuar con este tipo de vida, tiveches oportunidade de facelo ou non, a que te dedicas agora? Cantas preguntas xuntas? Sí, a verdade que me estás liando, pero bueno, vou intentar salir do paso. Nada, pois a experiencia foi algo que se queda sempre aí grabado e que a verdade que está ben que siga co mismo. E nada, é iso. Xa me liaxe.
Sí, Puxéchelo nervioso. No, ti se estiveras agora na radio, que faceta na radio te gustaría desempeñar? Aparte de locutor, pero que especialista en alguna cousa, en alguna materia? No, a verdade, non sei. O que che voten, non? Mais e menos. O que pongas propaganda, as publicidades e punto. Ese é o mellor. Que faz agora? Traballo nun súper. Perfecto. Bueno, Moi pues ben, Ricardo. Seguro que exemplos. traballa no súper, pero ten debilidade, Diego, por decir fulanito de tal vai á caixa, non sei que, non? De cando en vez colles a megafonía. Non? Bueno, Ricardo, como estiveches aí na bancada... Agora quédanos o mellor sí. que ir ao bar a tomar unha... Por iso, ibache dicir, podes descansar un cachiño con eles? Que maravilla, vamos tomar uns paracetamoles, por iso. Eu quedo aquí cos profesionais da radio. Bueno, profesionais aquí somos todos, porque dende os alumnos ata os que gañamos a vida con isto, non? Antes lles presentaba a Xosé Font da Radio Municipal de Tui. Sí. E tamén están comigo Chico Ferreira de Ecos da Raia en Monsao. Hola, Chico. Hola. Moi boa tarde. Boa tarde. E Chus Álvarez, que é profesora do Colexio Humberto Juanes de Nigrán. Hola. Pero ademais é de Radio Vilameán, que é a radio educativa de Nigrán. É así, Chus? É a radio, sí, hola, boa tarde. Moi boas tardes. É a radio educativa do meu colexio. Do teu colexio en Nigrán, perfecto. En Nigrán, exactamente. É dicir, que é unha radio que fan os alumnos do cole. Sí, unha radio pequeniña que se emitimos a programación por la amplificación, co cual todos os veciños de Nigrán, estamos no centro do pobo, entérase todo Nigrán do que se fai na radio do noso cole. Que ben, non? Sí. E son exclusivamente os rapaces, porque o escoitarse en todo Nigrán, igual hai xente fora do cole que quere facer cousas na radio, isto é posible? Habitualmente son os nenos, pero hoxe, por exemplo, estaba lle contando a Xosé Font, que foi un dos meus mestres radiofónicos, porque eu son profe, que fixemos unha entrevista gravamos unha entrevista con Pilar Valero, que é unha xogadora de baloncesto da selección nacional, que vai vir a Nigrán como madriña dun torneo de básquet sin barreiras, un torneo que organiza o Clube Dalí para nenos discapacitados e nenos non discapacitados, e gravámola e emitímola tamén desde a nosa pequena emisora. Claro, vos tedes a vantaxe para participar en Ponte nas Ondas que vos xa tedes a vosa propia emisora de radio. Sí, eu empecé en Ponte nas Ondas hai 20 anos tamén, en un colexio que non tiña radio escolar. Cando me fun a vivir a Nigrán, montamos a emisora no cole, e entonces o profesorado está moi implicado, de tal forma que os nenos pasan por Radio Vilameán desde pequeniños, desde moi pequenos. E cantas horas emitides o día? Emitimos nos recreos, e este ano emitimos 2 días, outros anos 3 días, outros anos 5 días, dependendo un pouco da disponibilidade. Pero son os recreos? Son os recreos, non se fan programas o mellor grabados durante outras horas, non? Emitimos en riguroso directo. Moi ben. Bueno, hoxe a entrevista gravámola. Bueno, a veces fais algunha trampiña, claro, a veces fais algunha trampa. Moi artesanal. Que te explique como a grabaron, que eso que ten mérito. Ah, sí? Como grabaron entrevistas. Pues mira, claro. gravaron, as preguntas fixéronas 2 nenas de quinto de primaria. Entonces chamamos a Pilar por teléfono, polo móvil dunha profesora, e outra profesora co seu móvil iba gravando as alumnas e as respostas de Pilar que se escoitaban con mans libres do teléfono. O sea que imagínate, ainda saiu con bastante calidade. Como para poder emitilo. Claro. Bueno, pois isto en canto a Radio Vilameán do Colexio Humberto Juanes de Nigrán, que é todo un exemplo, non, de como a radio se pode meter dentro do plan educativo, non? E como pode servir para desenvolver o traballo dos rapaces. Seguro que lles fai moita ilusión. Sí, aparte que, bueno, eu quería tamén decir que eu estou aquí, pero estou representando a todos os coles, sobre todo os daqui do condado, que son os que aínda siguen mantendo viva a radio. Aquí podía estar Paco, podía estar Xaquín, podía estar Raúl, podía estar Flore, podía estar Pilar. Bueno, estou eu, porque eles estuveron antes, non? Pero eu creo, e creo que eles coinciden comigo, que a radio é moi importante para os nenos. Sí. E a radio, ahora que se fala tanto de competencias, a competencia lingüística, a competencia comunicativa, é que na radio está todo. Está todo eso. Aparte de que do motivadora que é para eles. Bueno, pois agora imos falar, porque claro,
unha cousa é a radio a nivel de colexio, que xa é a radio concebida para os nenos, pero agora imos falar de como outras radios se foron adaptando a Ponte nas Ondas. E imos escoitar un exemplo, isto foi pois un momento destes 20 anos de historia de Ponte nas Ondas, unha colaboración, creo que son os rapaces de Tomiño, e emiten dende unha radio concreta. Van escoitar este corte de voz do arquivo de Ponte nas Ondas. Ola, amigos e amigas que escoitades Ponte nas Ondas. Dende Radio Tui comezamos a misión do programa do Cole de Sobrada, Mare Magnum, co que contamos facervos pasar un rato divertido. Nos micrófonos, Eva Cuñas e Rita Iglesias. Recoñeces o son de Radio Tui, Xosé Font? Sí. Non estarías facendo yo o control ou algo? Por aí seguro que estaba, por aí seguro que estaba, casi seguro, sí. Porque contanos no teu caso cando empeza a colaboración de Radio Tui con Ponte nas Ondas. Bueno, empeza no momento que desde a radio nos chama moito a atención a iniciativa, nos poñemos en contacto con Santi e facemos unha entrevista na radio. Eu creo que daquela facíamos tamén algo de tele, pero pouquiño, e nos interesou moito e a partir de aí falamos con Santi, vamos, que te líe Santi, é o máis fácil. Sí, bueno, é moi fácil, que te líe moi fácil. Que te líe Santi non ten mérito, non? E liounos, e a partir dese día, pois, durante varios anos, puxemos as instalacións da Radio Municipal de Tui a traballar para Ponte nas Ondas e foi unha experiencia espectacular da que aínda estamos recollendo os froitos. A que te refires con isto de que aínda recollendo os froitos? Pois mira, agora un rapaz colaborador que está, un colaborador de un rapaz de 20 e tantos anos, empezou en Ponte nas Ondas. E que creou canteira, non? Sí, moitísima. Pasa moita xente pola radio por outros motivos, de repente entrevistas a alguén que está nunha asociación ou en calquera colectivo e dice, non, si eu de pequeno estuve aquí en Ponte nas Ondas, un montón de rapaces. Pero non só iso, senón que en Tui ademais creou escola e o Cole de Pazos de Reis sigue facendo, na Radio Municipal de Tui temos un día a semana de radio escolar. E o Cole de Pazos de Reis convida a outros coles e durante 10-15 minutos, un día a semana, Radio Municipal de Tui, radio escolar, e é a radio que fan os rapaces recomendando libros. É un espacio de literatura para nenos que se fai unha vez a semana. O sea, aquí estamos recollendo froitos daquel traballo. E aparte deses froitos, Xosé, continúa a colaboración de cando empeza a facedes cousas? Sí, algunha vez menos, porque, bueno, agora xa todo o mundo ten, claro, con internet, eles xa teñen máis métodos de difusión, non precisan acudir tanto ás radios. Pero nos cada ano, de maior ou menor medida, algún cole ven a gravar o seu programa nos nosos estudios, conectamos, é dicir, seguimos aí ligados. Claro, neste senso teño que dicir que a Radio Galega tamén dende o principio colaborou con Ponte nas Ondas, non? E deso poden dar conta pois compañeiros técnicos de son como os que hoxe están connosco, Alberto López, Nacho Besteiro, que teñen estado aquí. Eu non sei, Alberto, ti estabas no primeiro Ponte nas Ondas hai 20 anos, nese en concreto non, pero outros, este sitio xa o coñeces, non? Aquí xa estiveches máis veces. E o mesmo podo dicir pois de outros compañeiros como Modesto ou Xoan Xosé Vicente. Espero non esquecer a ningún, aínda que pode ser que algún outro pasara por aquí, non? E claro, hoxe a internet, a través de internet, pois é moi doado xa emitir, non? Abríronse outras vías que, bueno, afortunadamente, pero a radio é a radio. E hai que facer radio. Estou contigo. Despois o camiño por onde saia, por onde se difunda, onde chegues, iso de acordo, pero a radio hai que facela aquí. A radio seguirá afortunadamente sendo a radio moito tempo. E eu estou con Chus que decía, bueno, que a radio para rapaces é algo que debería ser asignatura obligatoria. O sinto, profes, que seguro que xa tedes dabondo, pero debería ser asignatura obligatoria. Estou contigo. Bueno, o noso terceiro convidado que ten que ver tamén coa radio, creo que o coñeces, non, Xosé? Seguro. Despois contoche. Despois me contas. Chico Ferreira, de Ecos da Raia en Monsao. Chico, Ecos da Raia tamén estivo onde o principio en Pontes nas Ondas. Foi, sem dúvida, posso falar em português. Claro. Que é para, ao fim e ao cabo, nós portugueses e galegos temos... É igual. Eu falando melhor, Minho e Galiza, para não dizer Portugal e Espanha, porque ao fim e ao cabo é mesmo o Minho e a Galiza que se juntaram nesse programa. E em Monção só havia a Ecos da Raia e em Salvaterra não havia rádio. Mas havia um local onde se podia montar uma rádio e com a colaboração dos técnicos portugueses da Ecos da Raia conseguimos montar um estúdio aqui, atribuímos-lhe uma frequência que era precisamente a que nós tínhamos lá, dividimos-la e fizemos um programa que foi
foi qualquer coisa... Foi um sucesso, como decides ali em Portugal. Mas não? o problema não, o importante disto é que eu trabalho na rádio desde 1986, que foi quando a Ecos da Raia ainda era rádio pirata, ainda não havia licenças para rádios locais. Mas o importante é que nunca tínhamos feito um intercâmbio, fosse com quem fosse. Ou seja, havia discos pedidos, no tempo dos discos em vinil e das cassetes. Agora, ter num estúdio tantas crianças como as que tivemos e conseguir coordenar tudo com o Santiago e os professores portugueses, eu falo no Santiago porque era com quem lidávamos mais diretamente, e com os professores portugueses, para fazer um guião de como é que as crianças, agora vão entrar aqueles dois, depois vão entrar os telefones, uma coisa que agora tecnicamente é fácil de fazermos, falamos para o Paris, falamos para qualquer sítio, colocamos no botão e já lá está o telefonema, e naquela altura, telefones não havia cá digitais, era tudo analógico, e como é que conseguimos falar com Salvaterra e falar com Portugal? Foi uma experiência para nós, para mim que já trabalhava na rádio há muito tempo, foi uma experiência excepcional, foi qualquer coisa de muito bom, e penso que o programa em si teve um conteúdo que mexeu na política dos dois países, porque nós conseguimos pôr a cultura de uma região, do Minho, e a cultura da Galiza a fazer um intercâmbio. Os miúdos foram fazer entrevistas às aldeias, aos labradores, àquelas profissões mais tradicionais, e os portugueses fizeram igual. Foi muito bonito, foi qualquer coisa de muito bom. Claro, aquel primeiro programa, como dixemos, foi emitido por Ecos da Raia, e non sei se repetistes esa experiencia máis veces. Sempre. Ainda que últimamente igual non tanto, como nos dicía Font, non? Porque, claro, a força da tecnologia acabou por... A tecnologia é muito boa e sabe muito bem que uma pessoa nem com a internet faz o que quer e bem apetece, sobra tempo para ir tomar café enquanto a máquina trabalha, e realmente separou um bocado a parte humana. A parte humana, o estar no estúdio, os alunos ali, e estarem a ouvir numa coluna o que é que os de Salvaterra estavam a dizer, ultimamente o que é que os do Brasil ou de outro país, separa humanamente. Houve ali um desfazamento. Mas continuámos ligados, ainda ano passado houve um grupo da Escola Profissional, da EPRAMI, de Monção, que foi fazer uma gravação para o Ponte nas Ondas de ano passado. Portanto, a ligação mantém-se, estes 20 anos continuamos firmes, apesar da rádio agora não ser só Ecos da Raia, acabámos por ser uma cadeia de rádios que se chama Rádio Vale do Minho, onde engloba Melgaço, Monção, Valença, Vila Nova de Cerveira e Paredes de Coura, mas continuamos a ser um elo de ligação entre as duas regiões. Claro. Que me vas contar de Chico, Font? Bueno, que a Chico tiñas que velo facer control técnico con 4 radiocassettes, escoitando unha emisora en cada radiocasete, tiña 4 orellas. Non o sabemos, pero ele tiña 4 orellas. Entón, ele escoitaba 4 emisoras ao mesmo tempo e iba facendo a mezcla de todo un espectáculo. Porque, claro, nada que ver co que... Hoxe, con tantas tecnoloxía, Chico, a xente non é quen de facer todas esas cousas. Mas deixa-me dar aqui só um pormenor. Ele recordou uma parte técnica de que uma pessoa tinha que ter duas orelhas a ouvir dois aparelhos em cada orelha. Sim. Mas há aqui um pormenor, é que a tecnologia agora está desenvolvida e não sei o quê, mas se acontece o que aconteceu um ano, aí é complicado. O José ri-se agora porque teve que levar com tudo em cima. É assim, é que nós no dia anterior ao programa estivemos nos estúdios, alunos, professores, eu a falar com o José, olha, a música de passagem é esta e não sei o quê, não sei o que mais, tudo bem. Às 3 da manhã fui para a cama, às 7 da manhã liga-me o diretor a dizer que tínhamos sido assaltados no Monte de Faro, onde está o posto emissor, e que não tínhamos emissores para transmitir. E agora? O programa ia para o ar às 8 da manhã. Toca agarrar nos alunos todos de Pias e de não sei de onde, para Tui, para Salvaterra. Para emitir dende ali, non? Bueno, moitas anécdotas que teñen que ter pasado nestes 20 anos. E, bueno, xa ven, moitas delas grazas a profesionais, non? Como Chico Ferreira, de Ecos da Raia Monsao,
ou Xosé Font de Radio Municipal de Tui, entre outros. Grazas aos dous e tamén a Chus Álvarez. Foi un placer. Imos facer unha pausa para a publicidade e continuamos. Continuaremos despois da publicidade falando de outra experiencia radiofónica, neste caso en Braga, creo que non me equivoco, sí, en Braga, que ten como sintonía o programa que fai o noso seguinte convidado unha das cancións relacionadas con Ponte nas Ondas. Agora lles conto. Parecería, Ricardo, esta canción que estás escoitando como sintonía dun programa de radio? A mí me parece ben. Está ben, verdad? É unha idea boa. Pois mala idea porque xa está collida. Bueno. Como sintonía de radio. Estaba vendo as misturas que tiña aí, a melodía, que ten moitas. Está moi ben, está moi ben. Máis perto de Uxía pertence o disco Meninos Cantores de Ponte nas Ondas, porque durante estes 20 anos pois tamén houbo traballos discográficos. E o noso seguinte convidado, Fernando Groba, vai nos contar a súa historia, a súa relación con Ponte nas Ondas, a súa relación coa radio, pero ademais pois o seu traballo que é moi interesante. Ele é lector de galego no Centro de Estudos Galegos da Universidade do Miño en Braga. Hola, Fernando. Moi boas tardes. Boa tarde. Ti das clases de galego, polo tanto? Sí, dou clases de galego, os cursos libres de galego, que son tamén preparatorios para os celgas, non? O que son aquí os celgas. Temos tamén unha cadeira que imparte literatura e cultura galegas, e despois tamén facemos actividades culturais, non? De coñecemento e de dinamización cultural. En febreiro, por exemplo, fixemos unha semana cultural que uniu Portugal e Galiza. Houbo unha homenaxe ao Seca Afonso, pero tamén a Rosalía de Castro. Estivo ali a Uxía, o NARF e tamén Anxo Angueira, falando de Uxía e musicando os seus poemas. Facemos actividades dese tipo. Agora en maio imos ter outro mes así tamén con moitas actividades. Por exemplo, imos comezar o 9 e 10 de maio cunha viaxe que imos facer a Galiza. Todos os estudantes que pasan durante o ano polo Centro de Estudos Galegos, tanto dos cursos libres como das cadeiras do centro, pois virán de viaxe a Galiza, para coñecer un pouco Santiago, un pouco a zona de Oia, a zona de Baiona. Despois, xa no Día das Letras, na fin de semana das letras, imos ter un obradoiro de teatro. Estará ali Vanessa Sotelo, que é unha actriz e dramaturga galega, moi noviña, que é tamén de Moaña. E despois, xa no 23 de maio, imos ter tamén a terceira edición xa do Día da Galiza en Braga, pois que é un día tamén que se fai ali. Este ano ímolo facer no Mosteiro de Tibáns, un sitio turístico moi bonito, é verdade, só por ir ao sitio vale a pena ir. Este ano ímolo dedicar aos xogos tradicionais, pero tamén ás lendas populares. Serán os propios alumnos os que sexan organizadores e tamén os que conten as lendas e os que sirvan de monitores para os xogos culturais. Bueno, tal e como estás contando, dá impresión, e seguro que é así, que en Braga hai un grande interese pola cultura galega. Sí, sí que hai. A verdade é que non nos queixamos do número de alumnos e o interese que teñen. Curiosamente, ti, Fernando, és daqui de Salvaterra, non? Non, de Ponteareas. Bueno, de Ponteareas, que é 15 kilómetros. Sí. Pero chámame a atención que creo que ti a iniciativa Ponte nas Ondas non a chegaches a coñecer ata hai cousa de 10 anos, máis ou menos, non?
A ver, eu cando era neno coñecía xa a algúns dos integrantes de Ponte nas Ondas como Santi ou Chus, que eran mestres na nosa escola ali en Ponteareas, en Santiago de Oliveira. Con Santi xa se fixera ali un traballo, eu non lembro agora en que concurso estaba, mellor cuarto ou quinto de XB, pero lembro que meus irmáns sí que xa estaban en sétimo ou oitavo, entón con el sí que fixeran un proxecto no que participaran de escola a escola e incluso conseguiran algún premio, non? Entón, vaya, despois, a partir de aí, eu coñecía a Santi, non? Pero tampouco Pero creo que cando foi no ano 2005 esa iniciativa, cando Ponte nas Ondas promoveu a candidatura como patrimonio inmaterial desa tradición oral galego-portuguesa como patrimonio inmaterial da UNESCO, aí foi cando ti empezaches a implicarte un pouquiño máis, non? Supoño que polo teu coñecemento igual da relación de Galicia e Portugal, non sei se me equivoco, Fernando, un pouquiño iso foi o que te chamou a atención. Como os meus estudos son filoloxía galega, non? Cadrou que nesa presentación do 2005 eu estaba por Santiago e estaba ali xusto cando eles presentaron a candidatura e vai, esa infancia, non, que me recordaba ver ali a Santi, pois ese día levoume a falar con ele outra vez, pero era como unha cousa latente, non? Eu, mentres non estaba nun sitio no que pudese facer algo, non podía, non? Entón, agora que estou nun sitio no que sí podo participar e podo colaborar a difundir a cultura galega en Portugal neste caso. Bueno, ti na Radio Universitaria de Braga conduces un programa que se chama Galicia máis perto, que ten esta sintonía a que facíamos referencia antes, que, bueno, tamén está servindo para este traballo que ti nos estás a contar, non, Fernando? Efectivamente, é outra destas actividades de difusión da cultura galega, non? É un programa que se emite todos os xoves, casi me custa non dicir quinta-feira, non? Quinta-feira, efectivamente. Todos os xoves das 8 ás 9 horas portuguesas, non? Que son as 9:10 daqui. Nese programa intentamos levar as novidades musicais galegas, pero aparte de música tamén levar outros aspectos da cultura, non? Moitas veces falamos de Ponte nas Ondas, da nova candidatura que se presenta este ano, non? Para o patrimonio inmaterial, e vai a levar, falamos da Esmorga ali, non? Cando foi a estrea e o éxito que tivo o filme, cousas parecidas, non? Outro día falamos do Día Internacional do Teatro, que é hoxe. Ai, é hoxe o Día Internacional do Teatro? Eu penso que sí, Tú perdida. Pode ser, en Ourense xa inauguraron a Mostra Internacional de Teatro de Ourense. Se non me equivoco é hoxe, non? Sí, pode ser. O 17 ou 27 de marzo. Sí. Bueno, pois sei que, Fernando, ti estás dando clases aquí tamén, non? Non, aquí non, só do alá. Pensei que aquí tiñas hoxe unhas clases ou algo. Teño alá. Alá donde? En Braga, non? Sí. Ai, en Braga. Entón, a donde tes que ir a Braga? Pensei que ibas aquí ao lado. Non, as 7:30 daqui, as 6:30 da Portuguesa, teño que estar ali. Tes que estar en Braga? Sí. Vai marchando xa. Bueno, tampouco está tan lonxe, que agora que as comunicacións son bárbaras. Canto che leva daqui a Braga? Desde aquí, unha hora. Unha hora. Sí, por autoestrada, unha hora. Vai marchando. Grazas, Fernando, por estar aquí. Moitas grazas a vos, moitas grazas tamén a Ponte nas Ondas polo convite, e estamos aquí para o que sexa. Grazas, Fernando. Nada. Ata loguiño. Veña. Bueno, é moi curioso porque a mí dixeranme Fernando ten un poquinho de presa, que logo ten que dar clase, eu pensaba terá que dar clase aquí en Salvaterra, non pensaba que ia ir a Braga despois daqui. Pero escoita, Portugal está aí ao lado a tiro de de ponte. Que me vas dicir a mí? Que me quedei. Cruzas esta ponte, pero ele ainda ten que ir a Braga. Pero non queda nada, é dicir que ten unha hora indo a velocidade que ten que ir. Non hai problema ningún. Ves o que temos aquí en fronte, non? Temos un grupazo. Sí. Temos a Xurxo Antúnez, Lucas, Aitor... Quen é Lucas? A ver, que digan presente. Lucas, presente. Aitor, presente. Moi ben. Nayara, presente. Tamén Paula, presente. E Carmen. Presente, que vos teñen as rapazas todas, Uxía, entón en vez de Carmen é Uxía. Moi ben. Bueno, eles son Tradisón, un grupo que van empezar, antes de nada, facendo o que mellor saben facer, que interpretar un dos seus temas musicais. Xurxo, despois falan. Primeiro tocan e despois falan. Vale.
Ai, Rosiña, Rosiña do pelo, ven comigo a mallar o centeo, o centeo, centeo a cebada, ven comigo, miña namorada. Esas voceciñas tan chulas. Xurxo, podes vir aquí, podes subir aquí e os demais integrantes do grupo pasalles maca o micrófono. Xurxo Antúnez é profe de música tradicional, membro do grupo Tradición que acabamos de escoitar. Ves coa zanfona e todo, pon os cascos. Que ten unha máquina, eu nunca lle chamei zanfona eso, chamei máquina. Máquina. Que tal, Xurxo? Moi boas tardes. Moi boas tardes. Porque é unha máquina, Bueno, un dos instrumentos máis fermosos que temos a sorte de contar con eles en Galiza. Pero unha máquina pura e dura, decir... Sí, home, como todos os instrumentos da nosa cultura, esas cucharas que andan por aí tamén son unhas máquinas. Sí, tamén. Todos estes rapaces son alumnos teus, alumnos teus. Sí, decir que, bueno, Tradición, en realidad, hoxe non viñemos como Tradición porque non pudemos vir todos, entón, que fixemos? Hoxe que sodes? Hoxe somos alumnos, algúns membros de Tradición, sí, pero alumnos nas asociacións nas que eu dou clase, algúns deses alumnos. Pero ti das nesta comarca, non? Eu dou en Gondomar. En Gondomar. Eu dou clases por Gondomar. É que Xurxo ten unha historia tamén con Ponte nas Ondas. Ti fuches un dos alumnos que participou, non, nalgúnha edición. Sí, eu vin o primeiro ano, vin regueifar a Ponte nas Ondas no ano 95. De moi neno. E despois, máis adiante, estuven aquí en Salvaterra e foi onde tocamos a primeira vez, onde se tocou por primeira vez en medio de comunicación o paso doble dos Terribles de Donas, que foi a primeira charanga que hubo no Valmiñor. Porque ti és fillo dun dos Terribles. Eu son neto do fundador dos Terribles de Donas. Neto do fundador, nada menos. E penso que o único que tiña que facer é que ese amor, esa paixón que herdei dos meus avós, pois hai que transmitila e nada mellor que traer estas nenas e nenos aquí para que sintan orgullosos do que fan e que valóreno.
Imos preguntarlles como é Xurxo como profe. Estás disposto a pasar ese exame? Hai algunha mirada por aí que eu non sei. A ver, Maca, pasaslle a Lucas, por exemplo. Ti eres Lucas, verdad? Luca. Ai, perdón. Luca, claro, non é o mesmo, Luca que Lucas. Pero pode coller Luca e logo vanse pasando o micro, así Maca non está tan incómoda. A ver, Luca, co micro cerquiña da boca. Como é Xurxo como profe? Pois... Que vai dicir? A ver, cuidado, que está aquí. Que vai dicir? El ojo ten clase. Pois penso que moi bo profe, que todo o que fai sempre pensa máis na xente sobe para que todo isto non morra e poda seguir adiante. Que ben. Cantos anos tes, Luca? 15. De onde es? Peiteiros. Isto onde queda? En Gondomar, non? Sí, pertence a Gondomar. Perfecto. Pásalle a túa compañeira que é Naiara, non? Carme, bueno, estou liada, non dou unha. Carme, contame, cantos anos tes? Teño 12 anos. 12 anos? Penso que Xurxo é un profe estupendo porque... Deulle tempo a pensalo. Moi bo cos rapaces, todos lle queremos, é super amable con nós. Pero mira, vouche facer unha pregunta. A parte da música que facedes, que estou seguro de que che gusta, porque estás aí, porque che gusta a música tradicional, non? Que le inculcan, vale. Que outras cousas escoitas tamén? Que é o que che gusta? Non a poñas nerviosa. Por qué? Por qué? A música é mundial, a música... Aparte de música tradicional, gustache outra cousa, a linguaxe musical... Taylor Swift, estas cousas. Que che gusta? Non moito. Non moito? Gustalle a tradicional, que pasa, Ricardo? Non che pode gustar só a tradicional? Pero estou preguntando. Claro. Bueno, quedan uns 2 minutiños, minuto e medio, pásalle a túa compañeira, Carmen. Ti como te chamas? Naiara. Naiara, vale, que eu estaba confundida. Cantos anos tes? 8. 8. Como é como profe, Xurxo? Bueno. Ala, vai instrumento. Ai, a ver, bo ou malo? Bueno, claro. Pásalle a túa compañeira, esta é? Uxía. Cantos anos tes? 10. Vemos que hai todas as idades aquí. Sí, e a ti o que máis che gusta de Xurxo? Que si te equivocas en algo, que te axuda e logo te sale ben. Moi ben. Iso é o máis bonito que se pode dicir. E tamén che gusta... Paula, a seguinte. Bueno, a pregunta. A ver, Para Paula, pregunta. A parte da música tradicional que tocades, gustache algo máis? Outro tipo de música? Podo decir tranquilamente que non se vai pasar nada, Sí. E cal? Vale, cal. Moitas. Cantos anos tes, Paula? 8. 8. E pásalle a Aitor, que senón non nos queda tempo. Aitor, ti cantos anos tes? 14 anos. E que che gusta das clases de Xurxo? Que é moi bo profesor. Pasádelo ben na clase, non? Sí. Bueno, vas ir a gusto con estes alumnos, Xurxo. Parabéns por ese traballo que fas, Nada. É un gusto ver a rapaces tan noviños pois cantando a música tradicional. Chegamos ás noticias das 6 e continuamos xa na recta final deste programa especial en Salvaterra de Miño con Ponte nas Ondas. Son as 6. Radio Galega. Noticias. Saúdo. A facer posible esta ponte emisión para todas as xentes de Monsao e Condado. Bon día, Monsao e Condado, desde a Casa Cultura de Salvaterra no 90.6 do voso dial. Neste fermoso día 29 de marzo iniciamos a construcción da nosa Ponte nas Ondas, ponte radiofónica que desde estes momentos até as 11 da noite vai convidarvos a ligar unha banda coa outra do noso pai Miño. Preparados e listos para este maravilloso encontro os nosos equipos técnicos e locutores escolares. Abren de par en par esta frecuencia para chegala aos equipos que en Ecos da Raya van facer posible esta ponte emisión para todas as xentes de Monsao e Condado. Ola, Ecos da Raya. Ola, colegas de estudo. A tarde, con Cristina García. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beira e nade alemán, ponte a falar, ponte a soñar, ponte nesta beira e nade alemán.
Seguimos en directo dende Salvaterra de Miño, estamos na Casa da Cultura. A verdade é que hoxe empezamos, Ricardo, dicíamos, aquí a temperatura é boa, pero está nubrado. Lembras cando estabas ti aí fora na inauguración da placa? Xa dixen que iba a despexar. Sí, está agora un día solleiro, estupendo, para recibir a todo o mundo que queira incorporarse agora aquí onde a nós, neste salón de actos da Casa da Cultura, onde aínda hai sitio, pero para que teñades unha idea da cantidade de xente, pido vos a todos un aplauso para que se vexa que hai xente. Bueno, agora... Aí está a xente de Salvaterra. Casi apetecía estar no parque. É que apetecía estar aí nese parque que estamos vendo en fronte. Hai unha temperatura perfecta, moi agradable, que creo que vai quedar así toda a fin de semana, e non son pemán, pero creo que sí, pero creo que estaríamos extraordinariamente ben aí fora, pero bueno, estamos aquí dentro. Bueno, dentro dunha horiña estamos aí fora. Nada, non pasa nada. Imos falar agora de música. Estábamos escoitando Ondas Alén Mar. A verdade é que a discografía que durante estes 20 anos nos deixou Ponte nas Ondas é tamén un patrimonio dentro de todas as cousas que se fixeron, non? E o tema que estábamos escoitando é un tema de Pancho Álvarez e María Sollerio, é un dos nosos convidados agora, é Pancho Álvarez, que está, claro, teño aí dándome as costas, pero tes máis que dar, Pancho, porque senón non podes falar polo micro. Hola, Pancho, moi boas tardes. Boas tardes. Porque Pancho está neste escenario improvisado coa súa guitarra, un violín un pouco grande, máis ben, non, Pancho? É ben bonita. Un violín grande. É ben bonita a guitarra. Aquí estamos con esta viola. Estou no vacilando a Pancho, porque dixo, igual toco o violín, e ao final decidiu a guitarra. Pois sí, porque a verdade pensei mellor en traer esta guitarra procedente de Braga, de onde logo emigrou a Brasil, e agora eu a teño aquí tamén rebautizada co nome de Viola Atlántica. Que bonito. Pancho, contanos, estábamos escoitando este tema, Ondas Alén Mar, que é un dos teus temas, pero contanos a túa relación con Ponte nas Ondas, cando comeza? Bueno, pois hai moitos anos, porque eu coñezo a Santi, coincidimos no instituto, a moita xente que hai por aquí, porque somos da mesma zona. Enseguida, me pediron colaboración e, sin dubidalo, aquí estiven sempre ao que precisaran. Participaches en máis de un tema, ademais deste, en algún outro, non? De Ponte nas Ondas. Creo que no Alba de na Lúa, que los utilizaban de sintonía, tocas o violín, non? Pode ser? Bueno, pero ese tema gravouse con Na Lúa no ano 89, donde, como ben saben, a nosa debilidade pola música e cultura portuguesa sempre quedou patente nos nosos discos, non? Na Lúa, ano 89, Pancho. Perdón? 89, dixeches. Sí. Un tema que con texto de Manuel Forcadela, cantado por Fausto, Buxía, con Xulo Pereira, en fin, unha maravilla. Bueno, e hoxe que viñeches aquí coa tua guitarra, que tema tes pensado interpretarnos? Cal escolliches para esta tarde? Pois tocarei un par de melodías moi recoñecibles de música tradicional galega. Pois adiante, Pancho, cando queiras. Pancho Álvarez.
tes fans aquí, Pancho? Como se nota? Como se nota que tocas na casa, Pois sí, a verdade que sí, con grande placer. Sobre todo porque levamos unha temporada traballando por aí fora. Estou medio dormido, ainda co cambio horario. Co jet lag, que se chama. Queda moi ben. De onde chegaches? Pois fixemos unha xira por Estados Unidos, donde últimamente estamos máis a menos do que por aquí. E, bueno, a verdade é que é un placer viaxar, pero non hai como chegar aquí a casa e tomar un pulpo destes que non nos topan nos McDonald's ali de... No. Ningún burriquíns, nada. Nada disto. Pancho, moitísimas grazas. Foi un placer e grazas por esta actuación en directo. Bueno, dun músico pasamos a outro, porque tamén nos acompaña Fernando Abreu. Hola, Fernando. Hola, que tal? Moi boas tardes. Ti xa estiveras connosco ano pasado no programa de Ponte nas Ondas. Logo non te lembras da miña fantástica confusión, que pensei que tiña que ver algo con Javier Abreu. Sí, ter que ver que somos amigos. Exactamente. Claro, pero é que claro, tedes un apelido pouco frecuente, e el tamén, entón dá a impresión de que sodes familia, ¿no? Estamos os dous no mundo da música, aínda que en distintas posicións. E un certo parecido tamén, é dicir, un ten máis pelo que outro. Claro, sí. Javier ten un pouco menos que a mí, pero... Exactamente. Bueno, Fernando, a verdade é que podería vir aquí en calidade de músico ou en calidade de profesor, porque tamén é profesor no Instituto de Salvaterra, neste caso, profe de música, e tamén implicado en Ponte nas Ondas dende cando? Eu creo que dende o ano 2000, máis ou menos, que foi o ano que eu entrei no ensino secundario. E claro, tropecei con Santi, me liou. Aquí todo o mundo di Santi me liou. Bueno, me liaron Santi e Xerardo, me liaron os dous. Xerardo porque me coñecía por Salvaterra. Eu de Santi podo creer que te líen porque xa ten pinta de liante. Pero Xerardo con esa cara de boiño que ten, mira, vai aí. Os dous, sí, parece que non mata unha mosca. É o que ten a confianza. Santi porque o meu primeiro destino ese ano foi un instituto de Gondomar, xusto do lado do del. E Xerardo porque me coñecía que somos veciños aquí de Salvaterra. Entonces me liaron, sabían que era músico, e ademais en aquel momento eu estaba tocando cun grupo de música tradicional que era Xistra de Coruxo, e nada, dicieron, eres profe, tocas música tradicional, aquí tes que estar en Ponte nas Ondas, sí. Nos fixemos referencia ao principio á discografía destes últimos 20 anos, non? Porque en total foron varios discos, moitas músicas, moitas colaboracións. Contanos como foi a túa colaboración. Así, a primeira gran liada na que me meteron foi, antes de gravar disco, foi que decidiron que Ponte nas Ondas podía ser algo máis que un programa de radio, e decidiron que estaría ben facer un festival da oralidade. Entón, ese festival da oralidade, na primeira edición, mo liaron a min, e eu me encarguei de organizar ou de coordinar máis ben esa primeira festival da oralidade que foi en Vigo, no auditorio do Caixa Nova daquela, que ora é a banca, agora é o auditorio da Fundación, e foi un festival onde trouxemos artistas das dúas beiras ben recoñecidos, eu creo que estivera Uxía, Mercedes Peón, estivera Susana Seivane, Augusto Canario, bueno, xente que xa está na nómina de colaboradores habituais de Ponte nas Ondas. E detrás diso chegou o 10º aniversario e chegou a gran liada, que dixeron, bueno, 10º aniversario, temos que facer un disco. E eles te dicen, temos que facer un disco como se un disco é unha cousa sencilla, como se fora unha cousa que vas dun día para outro. Claro, que se fai dun día para outro. E a cousa se nos foi das mans. Se nos foi das mans moito porque meteron polo medio a Casa de Tolos, o estudio de grabación. O segundo. Segundo grande un dos colaboradores que hoxe non pode estar aquí porque estaba grabando outras cousas, teña outro compromiso, pero que estaría desexando estar aquí. Acabo de estar toda a fin de semana traballando con él en Vilalba. Se estivera aquí segundo, tería que recoñecer que ese disco foi o gran lanzamento de Casa de Tolos, porque a partir de ese disco, segundo empezou a traballar para todo o mundo, empezou a facer os vídeos, empezou ca parte audiovisual do estudio, e mira onde está agora con a canle de televisión. Non, digoche ben, porque traballei con el todo a fin de semana en Vilalba, facendo un despliegue absolutamente brutal. Pois sí, pois sabes, iba a ser un disco de alumnos tocando, non? E alumnos tocando, había ali alumnos tocando, había moitísimos
fixemos músicos aproveitando amizades, detrás deses alumnos estábamos cantidad de músicos do mundo da música tradicional e do folk galego, e detrás chegaron os vídeos, e despois dixeron, bueno, xa que fixemos o disco, vamos a leválo directo. Un directo para a Televisión de Galicia, que despois se fixo en Portugal na Casa de Música, isto con alumnos, e ti sabes o que é levar, eu levei a 50 alumnos meus, primeiro a Vigo, ao antigo Cine Fraga para a televisión, e despois os levas a Casa de Música, bueno, foi unha experiencia brutal. Casa de Música en Porto, non? En Porto, sí, sí. Maravilla, ademais. Bueno, que é un lugar... A televisión portuguesa. Alucinante, non? Sí, sí, sí. Bueno, a verdade é que algo ten este proxecto cando consegue vos decides liar, non? Pero implicar, diría eu, a tanta xente, ademais xente importante do país que fai cousas estupendas e que a todos cando se lles ofrece formar parte de Ponte nas Ondas aceptan encantados. E que hai unha cuestión que creo que é fundamental e é que non deixa de ser un proxecto didáctico. Eu creo que os músicos de Galicia temos bastante claro que temos que implicarnos no ensino, porque se a música galega non se traballa nas escolas non vamos a ter público. Entón, é fundamental colaborar e que os que eran nenos daquela que hoxe poda ser adultos que escoitan música galega e feita en Galicia, porque xa sabes que os medios de comunicación en xeral non nos fan moito caso. Claro. Pois, Fernando, moitísimas grazas un ano máis. E ata a seguinte. Ata o seguinte, non? Ata a seguinte. Exactamente. Xa Imos non confundir. Imos poñer un deses temas musicais que é unha mostra da colaboración dos artistas con Ponte nas Ondas, neste caso Uxía e Joao Afonso. Foi a primeira colaboración musical de artistas feita para a xornada de radio do ano 2000. Interpretan este O Cantar Galego. E achégate a mi Maruxa, chégate bem moreninha, chégate bem moreninha. Quero me casar contigo, serás minha mulherinha, serás minha mulher. Estrela brilante. Son as 6:21. Bueno, teño que dicir que xa chegou Rocío Pereira, que estivemos hoxe escoitándoa 20 anos atrás. Logo pasamos por aquí para vergoñala, que facemos que pase por aquí para poñerlle o momento. A mesmiña voz, pero con 20 anos menos, claro. Sí, a mesmiña voz. Bueno, logo pasará por aquí. Pero antes temos outros convidados que nos teñen que contar a súa implicación con este proxecto Ponte nas Ondas, porque acabamos de falar con Fernando Abreu de que algo terá todo isto cando consegue que a todo mundo que se lle ofrece formar parte del acabe facéndoa. A nosa seguinte convidada chamase Jéssica Lorenzo. Hola, Jéssica. Hola. Ti es das Neves, aquí o ladiño, non? Ti es, ti dedicaste a educación. Sí, bueno. Estudaches educación infantil, además fixeches eu agora, xa me perdo un pouco, pero isto que se chaman os máster, todo isto, non? Ti traballas no ámbito da educación, eres profe, polo tanto, e como coñeces ti Ponte nas Ondas? Porque, claro, ti es das Neves, podía ser que o coñeceras hai 20 anos, pero non é o caso, non? Non, porque é noviña. Bueno, cantos anos tiñas ti hai 20 anos, Jéssica? 3. Ah, claro, tes razón. Perdoa, Jéssica. Non, realmente parece teño bastante mellor ollo que a ti. A verdade é que sí. É moi nova, pero eu pensei, bueno, igual ten 20 máis. Non, pero ten 23, ten 23 anos. Canto coñeces ti Ponte nas Ondas? En sí, coñecino hai un par de anos coitando a Radio Galega. Estaba falando de que consistía e demais, e interesoume cando escubrín que fora que partir aquí de Salvaterra, sorprendeume, porque eu nunca soubera del, nunca tiña ocasión de participar.
E despois preguntei a compañeiros, amigos que tiña daqui, explicaronme que consistía. Parecía moi interesante. Claro, e ti nese momento estabas preparando o teu traballo práctico, non? Nese máster que facías, e decidiches facer o traballo sobre Ponte nas Ondas. Sí, o meu titor, Cid, que está aquí, é unha oportunidade de deume varias opcións, entre elas Ponte nas Ondas. Non o pensei, escollino, porque parece moi interesante poder formar parte. Claro, e ti nos podes dar un punto de vista, Jéssica, pois xa non do participante, senón de alguén que estuda este fenómeno, que o investiga un pouco, non? Nese traballo, que foi o que descubriches? Que os rapaces pois están moi interesados, motívalle o feito de formar parte dos medios da comunicación, de utilizar as novas tecnoloxías, pois iso axúdalles a estar máis en contacto coa cultura e estimúlaos a aprender. Claro, ao final pode ser un instrumento, este da radio, por exemplo, para que eles adquiran outros coñecementos, non? Que se vexan máis motivados. Polo tanto, ti decidiches pois nun instituto, no Instituto Pazo da Mercé das Neves, no Día Mundial da Radio, facer unha iniciativa así, non? De poñer en práctica isto que queres demostrar, que a radio motiva aos rapaces a aprender. Sí. Cando foi isto? Este ano? Sí, o propio día... É dicir, que foi hai un mes, ou menos, 13 de febreiro, non? E como foi? Como foi a xornada? E así partimos unhas semanas antes para poder preparar os guións, os grupos que se encargaran, fixeron diferentes cartéis promocionais para pôr polo instituto. Eran só os rapaces de primeiro da ESO, entón para poder chamar a atención aos demais cursos a que participaran con eles como público. E no propio día gravamos, porque ali como non hai suficientes recursos, pois gravamos o programa e despois na aula de usos múltiples puxémolo ante todos. Bueno, para eles xa supoño que foi unha motivación facelo, pero escoitarse, estes rapaces cando se escoitan na radio, que pensan? Claro, seguro que digan, non son eu. Non, vergonza ou sorprendidos, non? Habrá algún que diga, pero eso son eu. Sí. Sí, non? Sí. Ti tamén participabas, Non, eu Jéssica? só os axudaba cando precisaba. É dicir, que ti non falabas na radio. Non, eu só era mera guía. Dinos así un non, como non quero escoitarme. Non che tira a ti o tema dos medios de comunicación? Sí. Ti, polo menos es o inte de radio, non? Por lo que acabas de dicirnos. Tenche que gustar tamén para implicar isto. Bueno, e agora, porque toda esta iniciativa que ti levaches a cabo, pois o teu traballo, poñelo en práctica, forma parte dos teus estudos, do teu máster, non? Pero agora, cales son os teus proxectos, Jéssica? Agora mesmo rematar o máster. E no futuro, se pode facer uso a miña profesión, pois traballar como tal e poderme implicar con Ponte nas Ondas. Implicaríaste, non? Gustaríache participar nun proxecto como este. Bueno, pois Jéssica, que teñas moita sorte con todo isto e, bueno, seguro que tes moitos máis xeitos de seguir participando con Ponte nas Ondas a partir de agora. Grazas. A ti. Moi boas tardes. Facemos unha pausa, son as 6:26 minutos. A tarde. Poñemos o mellor bacallau do mundo nas túas mans. Froitomar traicha de Islandia e das súas augas as máis frías e puras do... De 4 a 7 da tarde. Nosa Señora da Guía, Nosa Señora da Guía, guía os homes do mare, guía os homes do mare. Veña vela, barca vela, veña vela, barca vela, que se vai deitar no mare. Ia dicir eu, estamos na Semana Santa. Bueno, pois empeza hoxe, a Semana Santa. Se non pregunta, mira, foi algo que non lle preguntamos aos profes, pero aínda sigue aquí Santi Veloso, que é profe, hoxe colledes vacacións. Era hora, era hora. Bueno, xa non, queixadevos. Santi ten que recoller e barrer e todo, despois, cando termine isto. Si, bueno, as vacacións collerás mañá. Veu onte, organizou, e agora despois recolle, barre, etcétera, etcétera. Sí, ainda lle queda todo, quitar os cartéis, todo, non? Bueno, imos seguir falando de Ponte nas Ondas, e agora, como di Santi, imos pasar do inmaterial ao material, no tempo que nos queda, non? Pero antes diso, bueno, quería dicir que nesta celebración dos 20 anos hai moitas persoas que se están unindo, non? Nos acabamos de falar do mundo da música, pero tamén nos ámbitos da cultura hai moita xente moi implicada con Ponte nas Ondas. E podemos escoitar, por exemplo, un par de persoas da cultura que decidiron felicitar a Ponte nas Ondas por este 20 aniversario. Por exemplo, podemos escoitar a Agustín Fernández Paz, verdade? Pois adiante. É un placer
poder participar nesta celebración dos 20 anos, que xa van 20 anos, de Ponte nas Ondas, sobre todo desde unha perspectiva como a miña, que vin como nacía este movimento de radios escolares, e como co paso dos anos foi medrando e se foi consolidando, sempre con entusiasmo, ese entusiasmo que fai posible todos os proxectos bonitos. Na miña memoria sempre estará como unha experiencia de radio escolar que é quizá, ou sin quizáis, a que me parece máis interesante de todas as que coñezo, pola súa continuidade, pola súa amplitude, pola súa ambición de implicar a máis centros, tanto galegos como portugueses, como nos últimos tempos latinoamericanos, e eu creo que merece que lle dediquemos estes 20 anos pois unha celebración ben sonora, porque 20 anos parecen poucos, pero 20 anos na biografía destas xente esforzada que o leva facendo ano tras ano son moitos. Palabras de Agustín Fernández Paz felicitando a Ponte nas Ondas no seu 20 aniversario. Outro exemplo doutro escritor galego, Suso de Toro. Hola, son Suso de Toro, estou aquí a celebrar 20 anos de Ponte nas Ondas, a celebrar 20 anos dunha ponte que non é sobre un río, é sobre a historia, é sobre o tempo, pero é unha ponte que quere facer transitar as nosas palabras, as nosas que son as vosas, esas palabras comuns, esas palabras que nos queren unir e que se queremos que nos poden unir. Ponte nas Ondas é, con toda a humildade, con toda a inocencia, cos mellores desexos, sen outro ánimo ningún, un desexo de irmandade, simplesmente de facer, de pôr en valor e de facer unha unión baseada nos mellores desexos, e todo hilo facendo coas mesmas nosas palabras comuns. Dixemos, levámoslo dicindo toda a tarde, que algo ten este proxecto cando implica a tanta xente. E un exemplo da implicación do mundo da cultura, da música e de moitos máis con Ponte nas Ondas foi o que aconteceu, Santi, no ano 2005, cando, dende Ponte nas Ondas, promovestes a candidatura da tradición oral galego-portuguesa como patrimonio inmaterial da UNESCO. Fora unha campaña, aínda que logo ao final non se chegou a conseguir, a campaña foi preciosa, non? Porque tivo que ser xa toda unha satisfacción ver a tanta xente implicada. Sí, a verdade é que foi un proceso que arrancou no ano 2002, cando Ponte nas Ondas comeza a traballar co patrimonio inmaterial, a raíz das primeiras proclamacións da UNESCO do patrimonio inmaterial, que era un concepto por aquel tempo así un pouco descoñecido, cando falábamos do inmaterial ou do intangible. Descoñecido, creo que ainda precisa unha explicación bastante máis que igual poderíamos profundizar, non? Pero cando se fala de inmaterial, que abarca, non? Que abarca, non? Porque cando falamos de cultura, que a cultura vese, pálpase, e se pode sentir, eso tampouco é inmaterial, non? Claro, pero é que o patrimonio inmaterial é un pouco todo aquilo que nos une realmente ás persoas, non? É dicir, tamén une o diñeiro, pero... Sí, claro. Despois, primeiro, hai unha cultura, e entre Galicia e o norte de Portugal é evidente que hai unha mesma cultura, como constatamos en Ponte nas Ondas nas sucesivas emisións, cando as escolas dun lado e as escolas do outro abordaban un pouco a mesma temática, as mesmas adiviñas, as mesmas lendas, os mesmos contos, con pequenos variantes. Eu gustaríame reivindicar aquí o papel do profesorado que explicou ao alumnado de Galicia, do norte de Portugal, que era o patrimonio inmaterial galego-portugués e, sobre todo, transmitiu ao resto da sociedade que Galicia e o norte de Portugal comparte unha cultura común, unha cultura que une, como a que despois vai a contar aquí o noso amigo Luís Risco,
sobre todo o papel que fixeron as escolas sendo pioneiras en promover unha candidatura de patrimonio inmaterial diante da UNESCO. En 2004, Ponte nas Ondas logrou un fito xa na historia que foi levar unha candidatura a París nas mans de profesores e avalada por 2 estados como era España e Portugal. Bueno, España e Portugal, claro, neste caso. Está connosco tamén Roberto Noguerol, porque, claro, antes de presentar a Roberto, temos que aclarar, Santi, que a campaña volve. Volve da man de un profesional do xornalismo como é Roberto Noguerol. Hola, Roberto, boas tardes. Hola, moi boa tarde. Bueno, volvémolo tentar. Volvémolo tentar, con éxito, pero o camiño é o importante, de feito. Agora o falamos, se queredes. Claro, porque, claro, isto de volvelo tentar, volver tentar promover unha candidatura, como se fai? Collese o mesmo da última vez, faz borrón e conta nova, como sería? Como empezar? En realidade, hai un problema aquí que hai moita burocracia. Por exemplo, ahora xa non lle chamamos candidatura, é unha inscripción, a UNESCO cambiou o proceso. Pois non mola tanto, Non mola tanto. Mola de candidatura. De candidatura molaba. Ten máis, non? Un poderío, non? Pois eu, antes puxestes un corte de Suso de Toro, eu precisamente traía como referencia para falarvos disto o que foi o manifesto que Suso de Toro escribiu daquela en 2004, que se titulaba precisamente Un patrimonio pro futuro. E un patrimonio pro futuro é justamente o lema desta campaña agora en 2005, coa que queremos impulsar. Agora en 2015. Agora en 2015, sí. Parece que non pasou o tempo. Non pasou o tempo, non. Parece que 2005 foi cando a min me liou Santi tamén, porque a min tamén me liou Santi. Pero é verdade que parece que non pasou o tempo, pasaron 10 anos, Bueno, entón, imos concretar, porque quedan uns 20 minutiños de programa e ainda hai convidados que van pasar por aquí. Roberto, as liñas básicas desta nova, xa non candidatura, senón inscripción. Sí, pois o máis importante aquí é que queremos implicar e sumar esforzos neste objetivo común que temos. Contamos, por exemplo, aquí moi pertiño, hai pouco tempo, ao comezo do ano, había unha nova triste que nos deixaba a señora Carme de Mos, de Malvela, que xa na altura dos seus 80 anos sacara aquel disco tan emocionante e fermoso, Na flor dos meus anos. A señora Carme é un exemplo deses tesouros vivos que todos temos moitos na casa en forma de avó ou de avoa, desos tesouros intangibles aos que esta campaña, esta candidatura, esta inscripción na lista da UNESCO do Patrimonio Inmaterial quere darlle voz. Aí necesitamos o esforzo, porque nós temos a estos mestres, a estos pais, nais e nenas e nenos construindo pontes todos os días. E eles non van a desfalecer cando nas administracións non lles fagan moitas veces todo o caso que teñen que facerlle, pero eles van a seguir traballando nas aulas e fora delas, e nos debemoslle dar alento. Por eso queremos convidar a todos os ointes do programa que ainda non o fixesen a que asinen o apoio. Como se pode asinar ese apoio? Na web da campaña, www.opatrimonio.org, podedes entrar e asinar de xeito tanto individual como colectivo. Hai que dicir que, por exemplo, a día de hoxe xa temos, pois, mirade, a iniciativa sumou o apoio de institucións diversas, dende o Consello da Cultura, o Museo do Pobo, a Real Academia. Hai máis de 70 escolas de todo o país. Hai medio cento de concellos onde por unanimidade todas as forzas políticas asinaron en prol da iniciativa. Hai asociacións dende París a Bos Aires, pasando por Suíza, Alemanha e, por suposto, en Galiza temos de sectores diversos, asociacións de veciños, asociacións culturais, institucións involucradas. Todos unidos no propósito que no fondo é de educar xeracións que deben saber vivir no seu tempo, Suso de Toro dicíao, pero sendo leais con ese pasado que queremos que
o mundo enteiro, a través da inscripción na UNESCO, pois saiba de nós, e que recoñeza estas tradicións orais galego-portuguesas. Bueno, pois, imos dicir, do resto creo que poderemos ir tendo noticias no futuro próximo, pero o importante agora como pode participar cada un dos nosos ointes é asinando esa candidatura, esa inscripción en www.opatrimonio.org. Roberto, moitísimas grazas. Gracias a vos. E ti, Santi, non marches, que vas quedar para o seguinte convidado. A tarde, na Radio Galega. A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar, que nos fala o corazón. Bueno, pois imos falar doutra das colaboracións importantes con Ponte nas Ondas. Neste caso ven da Fundación Vicente Risco, está connosco Luís Martínez Risco. Que tal, Luís? Hola, boa tarde. Moi boa tarde. E vostede vainos falar de Cultura que une. Explíquenos que é Cultura que une. Bueno, este é un proxecto que ao revés dos demais que liou Santi, os demais aquí liamos nos tamén. Non me diga, é dicir que Santi tamén é liable, non só lía. Tamén é liable. Concretando un pouco, Cultura que une pretende ser un proxecto que parta da base. Nos analizamos, e nesto coincidimos Santiago máis eu en diversos foros que coincidimos, de que as relacións de Galiza, Norte de Portugal se están facendo moito dende arriba, e hai pouco traballo dende a base. Conseguimos coordinar toda unha serie de asociacións, institucións e particulares de Galiza, Norte de Portugal, e crear un proxecto que o que busca é precisamente potenciar a relación dende a base e que sirva de punto de encontro entre artistas, poetas, escritores, fotógrafos e locais que se oferten para relacionarse. E desta maneira poder crear realmente esa cohesión. E o único que temos en común é a cultura. Non temos unhas grandes infraestructuras, a pesares de que haxa lobbies que están intentando vender que si as hai, e o que realmente nos une é un idioma común, unha fala común, unha cultura común, e a coincidencia de xente a ambos lados de que creemos realmente que temos que afondar nese camiño se queremos cohesionar a Eurorrexión. Santi, querías dicir algo que te venga? Non, pareceme que eu creo que é unha proposta necesaria, que ven a afondar un pouco o que decía Risco, é dicir, que a sociedade civil realmente é a que está tendendo pontes desde hai moito tempo, e que ás veces, bueno, pois non son precisamente as institucións que máis se implican. É dicir, as institucións parece que van por outro lado, non? Que non van conforme á realidade, que neste caso pois é un exemplo de que sí se pode ir pois no mesmo camiño, non? De construción da Eurorrexión. Luís, poñendo xa no caso de Cultura que une, algún caso práctico, podería darnos algún? Sí, bueno, no mes de maio e no mes de xuño vamos a ter unha serie de actividades en Amarante e logo na Coruña, donde, aparte de reflexións sobre intelectualidade galega e Portugal e dos portugueses con Galicia, vai haber concertos de música, recitais de poesía, encontro entre fotógrafos, artistas plásticos, que non somente van expor a súa obra, sino que entre eles sectorialmente van a traballar de que facer o próximo ano, e desta maneira ir implicando cada vez máis xente nun proxecto, por a finalidade
polos en contacto entre sí, darlles unha proposta de debate e que eles pero que logo eles desenvolvan claro. Exactamente, e nos oferten pois que facer o próximo ano nesa línea, é dicir, lugar de encontros de reflexión nos diversos ámbitos da cultura. Pois, Luís, agradézolle moitísimo que viñera ata aquí para explicarnos o Cultura que une, dende logo un proxecto precioso, no que tamén ten que ver Ponte nas Ondas, polo que vemos, e que seguro que ten moito tempo de vida, non? Cando empezou isto? Bueno, empezamos a traballarlo hai un ano. Por iso, dentro de 19 xa teñen tantos como Ponte nas Ondas. Hombre, sí. Luís, moitísimas grazas. Gracias a vos. Imos con pouquiño tempo porque realmente estamos nos últimos 15 minutos de programa e queríamos falar cos empresarios, porque claro, eu agora pedíalle a Luís, o señor Risco, que nos dera un exemplo práctico, non? E nós, cando estamos falando de toda esta unión entre Galicia e Portugal, pois tamén podemos poñer agora mesmo casos prácticos. Recentemente os comerciantes de Salvaterra e os de Monsao e Melgaso asinaron un protocolo de colaboración e a partir de agora van desenvolver actividades comerciais en conxunto. Quero saudar a Luz Fernández, que é membro da Xunta Directiva da Unión de Empresarios de Salvaterra. Luz, por favor, poña os auriculares porque senón non se lle escoita falar. Hola Luz, moi boas tardes. Boas tardes. E tamén saúdo a Américo Temporao, presidente da Asociación Comercial Industrial dos Concellos de Monsao e Melgaso. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, vostedes asinaron esta colaboración hai pouquiño tempo, non, Luz? Cando foi? Sí, hai 6 meses aproximadamente, por aí, 6, 7 meses. Pero non sei se antes do que a formalidade de asinar, supoño que certa colaboración xa había, non? A certa sintonía entre os comerciantes dunha banda e a outra do miño. Sí, claro, sí, eso xa é desde fai moitos anos, pero bueno, nos tratamos de darlle forma e de facer algo serio, non? De feito, fixemos campañas xa xuntos no Natal e moi ben. E sempre funcionan ben, non? Foi cando vostedes, Américo, se decataron de que había que formalizar esta situación e empezar a traballar en conxunto. Claro que sí. Para nós Salvaterra e toda a raia é importante porque nós somos praticamente o mesmo povo. Há muita gente de Monsão e Melgaço que vem às compras, a Salvaterra, a Arbo, às Neves. A oportunidade que nos foi dada com UNES foi algo muito importante porque realmente formalizamos algo que já há muito tempo nós desejávamos, que era um parceiro institucional no lado de cada fronteira. E no fundo seguimos as pisadas de Ondas na Ponte. Claro. Só tiñamos que... Porque vostede está facendo referencia, Américo, a algo que existe dende sempre nestes lugares que son fronteirizos, non? Que é o comercio, o intercambio de comercio, pois xente que vai a un lado a mercar, xente que vai ao outro e tamén merca, e o que podería, en principio, pois parecer unha relación de competencia entre as dúas marxes do miño neste caso, pois neste caso en concreto convertese en todo o contrario, nunha colaboración, non? Entón eu vexo que Luz ten un pasaporte na man, que me ten moi boa pinta isto dos pasaportes, non? Supoño que este é un dos primeiros resultados desta colaboración. Conteme, Luz, en que consiste? Pois isto consiste, de feito saliu na Navidade, xa o aplazamos un mes, vámoslo a aplazar outro mes máis. Vai haber unha sorpresa po día da nai, algunha nai lle tocará un premio porque as nais o merecen. E o pasaporte vámoslo estender hasta o día da nai. O pasaporte hai que comprar nas dúas... Este pasaporte onde se consegue? Nos comercios asociados. Consegues este pasaporte, entón tens que conseguir selos, supoño, como todo pasaporte. Como consegues eses selos? Eses selos consíguelos comprando, facendo compras en Salvaterra, en Monsao. Non son moitas cantidades, hai que ir a 3 comercios distintos. Pero dentro de todo o abano de comercios, dices que ir a 3 diferentes, non? A 3 diferentes, 3 en España e 3 en Portugal. Así, de alguna maneira, teñen que vir os portugueses a España e os españoles temos que ir ao comercio portugués. É dicir, que vostedes están fomentando precisamente ese intercambio. Que se circule. E se consigues os 6 selos, 3 portugueses e 3 españois, que pasa? 6 españoles e 6 portugueses. 6 e 6, perdón. 6 e 6. Hai un sorteo de 2.000 euros. Carai.
Américo, xa hai xente que conseguiu os selos? Sí, moita xente, já ten a xente que está a repetir os pasaportes. É que eu ia decir, seguro que hai xente que ten máis dun pasaporte xa, non? Nós pensamos que até há profissionais já dos pasaportes. Seguramente, mas non há problema, non há problema. É un premio grande. Quanto máis comprarem, mellor. Mellor para o comercio e mellor para nós. E pídese unha compra mínima que haxa que gastar un mínimo de Sí, cartos? hai 2 selos son de 10, 2 selos son de 5 e 2 selos son de 2 euros. Pero bueno, vale calquera selo, non? Sí, pode ser nunha cafetería. Vas tomar un par de cafés e xa tes un selo. Sí, cafetería, comercios de roupa, hai de todo, en todos os socios, vamos. Está o listado de socios no pasaporte, tanto os socios de Salvaterra como os de Monsao, é moi fácil conseguirlo, o sea, os importes totales é moi pouco. O que nos interesa é que os españois, Salvaterra e os monsanenses de Portugal venham aqui e vice-versa, né? Nós tentamos impedir que vão a Braga, ou a Porto, ou a Vigo, ou a Pontevedra, que façam as compras no comércio local. Isso é que nos interessa. Temos aqui as mesmas coisas, praticamente os mesmos produtos, que tentamos fidelizar nas duas vilas os clientes, quer em Monção, quer em Salvaterra. Unha curiosidade, Américo, porque vostede representa, neste caso, os comerciantes de Monsao e de Melgaso, os dous. Sí. Porque son dúas vilas que están moi pegadas. Sí, a associação é a mesma. Por isso é que eu falava que, além de Salvaterra, nós queremos fazer o mesmo em Árbol e nas Neves. Claro. Porque é a raia. Poderia-se ampliar. Nós temos aqui afinidades comerciais muito antigas que vêm do contrabando. Xa, claro, ven de toda a vida, que cando non había ponte. Sí, esta gente vivia co contrabando. Se formaron doutores e médicos e tudo máis co contrabando, que era, não oficialmente, mas era permitido. As pessoas viviam com esse comércio. Agora o que tentamos fazer é legalmente, na raia, que haja comércio, que haja interligação entre os portugueses e os amigos galegos daqui junto à fronteira. A nossa associação realmente não é só de Monção e apanha os concelhos galegos mais a norte, como Arbo e as Neves, e nós também queremos lá trabalhar. Home, eu creo que os tempos agora xa cambiaron, hai unha grande oferta, pois tanto en Salvaterra como en Monsao, Melgaso, neste caso, non podemos atopar de todo, pero en épocas anteriores, pois había certas especialidades, non? Os portugueses viñan aquí a Galicia a mercar certas cousas, os galegos outras a Portugal. Non sei se queda algo diso. Américo, que diría vostede que é o que máis venden en Portugal para Galicia? Repara... Siguen sendo as toallas, por exemplo, ou iso xa non é? As toallas é máis en Valença. En Valença co Ronaldo, Non, nós temos unha oferta específica, temos unha boa restauração, as pastelarias, algum vestuário, mas non é importante as toallas, non é importante. Claro que non, pero eso eran, pois, o mellor outras épocas, pero bueno, creo que o textil segue sendo en Portugal, segue tendo moi boa fama. Temos, sobretudo, temos bons servizos na restauração. Sí, e tamén na restauración. E aquí temos as tapas. Di aquí en Galicia. Sí, as tapas. Está de acordo, Luz? Sí, que son as tapas, o que lle gusta aos portugueses. Sí, moito. Tiran as tapas e que máis pode ser o que atrae? O churrasco. Pero tamén teñen churrasco en Portugal, Xa decía Américo que a restauración... Non, que xa digo eu, que bacallao, churrasco, bacallao, é unha mistura, marida moi ben todo. Eu creo que agora xa non hai esas diferencias. Claro, é que agora xa podes atopar de todo. No meu sector hai vos profesionales en Portugal e eu teño moitos clientes. Porque vostede en que sector traballa? No da automoción. Ten moitos clientes portugueses. E nós recomendamos que veñan aquí. En que sector traballa, Américo? Nas novas energias, nas eólicas e na fotovoltaica, por aí. Non é para vender. Non é para vender ao consumidor. Non é para vender. Pero é necesario para telo en conta, Sí, necesario. Bueno, pois Américo e Luz, representantes respectivamente dos comerciantes de Melgaso e Monsao, e Luz de Salvaterra. Parabéns por esta iniciativa conxunta. Eu voume facer cun deses pasaportes. Pois moitas gracias. Grazas. E compren Salvaterra en Monsao. Claro, que remedio, hai que cubrilo. Pois xa quedo con este. Eu quero outro. Pero cubrímolo en conxunto, mes que soimos estar esta tarde. Pero
enseguida o cubrimos. Vale. Somos moi consumistas. Quero para min. Bueno, que temos 5 minutos para dedicarlle a Rocío Pereira. Non necesito tantos. Que Non guapa necesito está. tantos, en realidade. Que guapa está, Está guapísima. A que sí? E o A que sol, sí, di? o sol e o aire de Salvaterra, non vedes como vos recibimos? Rocío, estivemos escoitando un documento inédito. Eu tamén me escoitei, sí. Sí, viñaste escoitando. Sí, no coche. Tiñes as respostas escritas. Totalmente, non o notades, que Todo, estaba todo todo guionizado. Rasca, Mira, rasca, rasca. Alberto, podo che pedir pero unha cousa Non fai que xa é falta. moi rebuscada, Non que fai busque falta. xa no momento no que fala Rocío, porque antes lle fan unha introducción. Non fai falta, Pois Alberto. creo que a máis significativa foi cando soltei unha pomba. Agora falamos así por encima, a non? pomba supoñase que tiña que ir hacia adiante E non e foi. viña hacia atrás, eu confundíme bastante e tivemos que repetir bastante. É que non sabedes, ademais... Eu dixen esta semana, tiña un S distinto, Rocío. Si tiña máis acento como de Vigo, non? Que falamos así cantando nesta zona. O que pasa que de agora, como Botache a pasei pomba? moito tempo arriba... Botache a pomba? A pomba levaba atada aquí no dedo. Claro, claro, para que non saíse. Entón, a pomba foi para atrás e eu fixen así, claro, caía para atrás. E ademais, co impacto, porque os reis, non? Eu era a princesa, os reis achegábanse á muralla, entón moveronse as pedras. Foi un momento así intenso. Esa é unha explicación que precisábamos, pero tamén Sí, precisamos... entendo a vosa dúbida. Precisamos outra explicación, que é esta. Con Patico. A verdade, non lle escribín todavía. El a min sí que me escribiu, pero vamos, a última vez que o vin foi en outubro. Pobre Patico, tan guapo, non vos imagináis, guapísimo, O pobre Patico, que está desaparecido, non se volveu saber del, porque Pero- escribiu unha carta a Rocío non lle contestou. Hai unha liña iniciada de retoma de contacto, Patico non quere saber nada de ti, que non lle contestaxe esa carta. Xa tengo o meu Está teléfono, despechado. Patico, que os saibades. Xa fixo miña nai aí as xestións. Non me digas. Sí. Xa me vai chamar Patico próximamente. Vale. É moi guapo, Patico, por certo. Bueno, ten cuidado, antes Rocío. era polo menos, pero hai máis de 20 anos, foi no Oi, en 93. 20 anos como as pombas. Poden ir por un lado Por outro, non? Bueno, Bueno, Rocío. comestes ben hoxe por aquí, Genial. todo ben. Genial. Van non ter o pasaporte antes, que xa teríamos un par de selos. Pero agora danos tempo, que cerran as 8:30 as Sí, tendas. así que danos tempo. Rocío, que recordas ti de aí un día así como do domingo, porque vai ser o día 29, o 20 aniversario, hai 20 anos. Que lembras dese Pois día? o que lembro é Ponte nas Ondas. Pero ti estabas aquí? Lembro, sí, claro, aquí na Casa da Cultura. Había tantos nervios por facer o programa que logo... Eu realmente case non me recoñezo nesa voz, pero sí que noto que estaba nerviosa falando, non? E a pesar de que estaba todo escrito, ali había tal marabunta de cousas, tanta xente, agora levanta, agora música, claro, nunca fixéramos porque no meu cole non tiñamos radio, outros coles o mellor sí. Estaban escritas e memorizadas. Memorizadas, notouse, non? Buah, por favor, era tempo medido. Rasca, tal rasca, cual, rasca. tal cual, sí. Sí. Hai vídeo tamén dese momento e sí que o notas que está preparado, pero que tiña que ser así, non tiñamos experiencia, claro. E logo a ponte significou un cambio brutal. Antes ías no transbordador, no coche, había que esperar, se había cola, e agora coa ponte pasas, vos pasastes hoxe, non? Sí. Nun momentiño. Sabes o que nos extrañou? Que a ponte realmente non hai tanta distancia. pensas, parece por que mentira non que se durante, fixo antes? exacto, que Claro. durante tantos anos estas dúas localidades estiveran separadas polo Miño. Non Por- vou dicir por unha- Separadas e unidas tamén E ao unidas mesmo tamén, tempo, pero bueno, que a ponte tampouco é que teña que ser unha ponte kilométrica. No, porque hoxe se distingue e que ninguén se ofenda por unha pasarela. Que ninguén se ofenda, porque... Que unha pasarela hoxe tamén se podería facer. Sí, non? tranquilamente. Teñese feito pasarela. Bueno, non vamos a desafiar aquí as leis da gravidade, das correntes e demais, que sabemos Refírome, agora claro, pasan os coches, etcétera, vale? Pero que antes unha simple pasarela non Peatonal sería puideron facer, home. tan complicada, non? Por que non estabades aquí hai 20 anos Para dar para solucionar ideas. este problema? Será Non posible. sei, Bueno, que Rocío, temos que despedir. Vale, Mira, pois nada. A radio é así, non? Despedimos os ointes, a ti non. Despedimos con este tema, a Ponte, dándolle as grazas a todo o equipo de Ponte nas Ondas por acollernos e a Salvaterra tamén, desexarlles moitos máis anos de vida. Nada, estes segundos que nos quedan para despedir os meus compañeiros técnicos, Alberto López, Nacho Besteiro, Rosa Rodríguez en Santiago, e de produción Maca Reimúndez, que estivo aquí en Salvaterra, e Lucía Fernández en Santiago. Mañana non, o lunes volvemos. E Que volvemos este fin de grazas ao semana. paracetamol, que fai Chao, chao, chao. Como é que faz pra lavar a roupa?